Sí, boas tardes. Estaba esperando que o informático me confirmara e xa me di que está isto activo. Moi ben. Bueno, pois vamos a dar comenzo a esta sesión ordinaria do pleno deste 8 de xullo de 2026, que realmente correspondería ao pleno do mes de xuño, donde temos dentro dos puntos a tratar en este pleno, en primeiro lugar, actividades de control. Dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria, así mesmo o expediente 830/2026 e expediente 922/2026, dación de conta das subvencións solicitadas e concedidas pola Diputación de Pontevedra Plan máis Provincia 26-27 da liña 2. Así mesmo tamén dou conta do expediente 1756/2023, dación de conta da integración do Grupo Municipal do Partido Popular de Joaquín Agustín Proal Fontán e Laura Domínguez Sineiro. A continuación xa pasamos a tratar o parte resolutiva e, como lles trasladaba na comisión, non temos acta, polo tanto xa pasamos ao punto número 1, expediente 1644/2026, ditamen sobre a solicitude de bonificación de ICIO polas obras de actuacións de conservación e eliminación de humidades na Igrexa de San Vicente por declaración de especial interese ou utilidade municipal. Señor secretario. Na Comisión Informativa de Contas realizada o día de hoxe, ditaminouse favorablemente a solicitude de bonificación do ICIO polas obras de actuacións de conservación e eliminación de humidades na Igrexa de San Vicente por declaración de especial interese ou utilidade pública, con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, moitas gracias. Como acaban de escoitar, traemos unha proposta que, como ben saben, isto se trata das reformas que están a facer xa na Igrexa de San Vicente, executadas pola Consellería de Patrimonio e, bueno, tal como está establecido, propoñen e solicitan unha bonificación do ICIO aludindo ao interese xeral e, ademais, a colaboración entre administracións públicas. Xa temos algún precedente en este pleno ao respecto. Abrimos un turno de intervencións. Señor Otero. Sí, boas tardes a todas e a todas. A verdade é que hoxe temos, bueno, pois, dous expedientes relacionados co mesmo, coa bonificación do ICIO. Un relativo á obra pública, que sería esta da Xunta de Galicia, o que estamos agora mesmo, e o seguinte, que xa é unha obra privada, pois, para unha escola infantil. Non vou facer referencia a estas dúas cuestións, senón ao informe de tesourería, que sí que creo que é interesante que pon o foco nos dous, na necesidade de definir con maior precisión pois, o especial interés ou a utilidade municipal. E creemos que é preciso pois, abrir ese debate, esa cuestión, pois a bonificación ten que responder a criterios obxectivos, ten que ser coñecidos pola veciñanza e aplicables polo igual sen resolver pois, da maneira que estamos facendo, non por individualidades e no pleno, senón que hai uns criterios moi concretos. Estamos, bueno, hasta agora sempre se facía as obras da Xunta de Galicia, estábamos apoiando. Este ano xa fixemos o da Escola Infantil, a de CIP de Rosalía de Castro, e outros anos pois, outras que se fixeron. Desta vez temos unha privada que pois, crea un precedente que a verdad que nunca, polo menos nos anos que eu estou de concelleira, non recordo que se bonificase unha obra financiada privada, non? Co cual está creando como un pequeno agravio, ou a veciñanza entende como que non é xusta a fiscalización cando, por poñer exemplo, por construir a súa primeira vivenda ou por rehabilitar a vivenda para a súa primeira vivenda, pois non ten que pagar o 100%, é unha obra que, digamos, sin ter que necesidade de vir a pleno. Nada máis pola nosa parte. Moi ben, moitas gracias, señor Noia. A ver, ahora. Bueno, nós entendemos que esa bonificación de ICIO non é exactamente o mismo cando se trata dunha escola pública, como pasou con Rosalía de Castro, ou un centro de saúde ou calquera outra obra que a Xunta de Galicia faga porque é para a xente en xeral.
Neste caso, a Xunta vai facer unha reforma nun ámbito que é basicamente o da reparación de humidades nunha igrexa, pertencente ao ámbito privado, desde o noso punto de vista. Ainda sendo patrimonio, pero do mesmo xeito que un particular que arranxa unha casa sendo patrimonio non lle corresponde esta bonificación, e máis é para ben xeral, fai un interés xeral, entendemos que a Xunta, para este caso en particular, tampouco a merece. Coa cantidade de cartos que a Xunta debe a este Concello en materia de SAF e outros, penso que ben pode pagar os 4.280 euros neste caso, no que non é nin unha escola, nin un centro de saúde. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Respecto ao que dio o voceiro da Esquerda Unida, sí é certo que deberíamos de recoller ou determinar nunha ordenanza que se pode bonificar ou que non se pode bonificar. Aquí, habitualmente, sempre se ten bonificado actuacións executadas por administracións, Estado, Xunta, Diputación, e en canto a bonificar ICIO a nivel privado, hai moito que discutir. Hai moito que discutir e que valorar, porque como si, o que si hai que demostrar sempre o interés xeral. Entonces, como demostramos o interés xeral de unha actuación e non de outras? Pero, bueno, eso se pode debatir, se pode falar, e tal como recolle a tesorera no seu informe, sería unha cuestión a ordear. E con esta resposta respondo tamén ao voceiro do BNG. Non estamos bonificando a Igrexa, estamos bonificando unha actuación da Consellería de Patrimonio Xunta de Galicia, e seguindo un pouco a línea que este pleno sempre segueu, pois por iso propoñemos a autorización, a aprobación desta bonificación. A partir de aí, o papel da Igrexa se pode discutir moito. Podemos discutir moito. Eu, se quero, lle traslado a miña opinión política, que non é do meu grupo. Eu son totalmente ateo, non creo en Deus. Pero as igrexas, as catedrais, forman parte do patrimonio cultural de Galicia, do Grove, de España, e creo que si son elementos a conservar. En este ámbito concreto, eu sí que estou de acordo con esta bonificación, aínda que a actuación sexa nunha igrexa, igual que se fora nun centro cultural, ou mesmamente no Colexio Rosalía de Castro, que a mesma Xunta de Galicia tamén se ofreceu esa bonificación. Polo tanto, bueno, nos estamos de acordo con esa bonificación, recollemos e falaremos cos departamentos técnicos de tesorería para ver de que xeito se pode empezar a definir claramente as condicións e a casuística que nos poden levar a esa bonificación do ICIO. Non sei se ten algunha intervención máis, se non procedemos á súa votación. Si, señor Noia. Tan só dicir, ou poñer en evidencia que a Igrexa non paga IBI e non paga outros impostos. E máis, o ICIO estaba exento de pagalo ata o ano 2024. Que chegou a un acordo co Estado, co Goberno do Estado, por certo, para volver a pagalo. A Igrexa ten unhas prevalencias, digámoslo así, con respecto a outras religións e ao grupo e a poboación en xeral, que eu creo que son suficientes, entendendo que estes cartos que se bonifican non van para a Igrexa, efectivamente, senón que van para a Xunta. O que pasa é, claro, que a Xunta está facendo unha obra de outro tipo, digamos que non é unha cousa global. Gracias. Moitas gracias. Sí, seguramente, se ponemos a discutir en que propiedades da Iglesia deberían de estar suxeitos ao ICIO ou IBI, pois en moitos deles estaríamos de acordo. En este concreto, bueno, pois creo que hai unhas características propias, pero bueno, non é o caso, porque además non é competencia municipal a bonificación ou non, o pago do IBI por parte da Igrexa, que isto é de estamentos superiores. Procedemos, polo tanto, a votar o punto número 1, expediente 1644/2026. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobada a bonificación por maioría. Pasamos ao punto número 2, expediente 140/2026, ditame sobre a solicitude de bonificación do 75% de ICIO pola obra de Escola Infantil Barquiño de Papel por declaración de interese ou utilidade, declaración de especial interese ou utilidade municipal. Señor secretario. Na Comisión Informativa de Contas, celebrado o día de hoxe, ditaminouse favorablemente a solicitud...
desfavorablemente a solicitude de bonificación do 75% do ICIO pola obra de Escola Infantil Barquiño de Papel, por declaración de especial interese ou utilidade municipal, con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, moitas gracias. Por aquí estamos no caso contrario do anterior. Hai unha empresa privada con ánimo de lucro, tampouco é unha asociación sin ánimo de lucro, é unha empresa, unha actividade comercial, económica, sin ánimo de lucro, que solicita unha bonificación do 75% porque entende que a súa actividade pode ter unha certa utilidade municipal ou interese especial. Baseándonos no informe da propia tesorera, que fai un informe desfavorable, nós entendemos que tamén deberíamos de rexeitar o mesmo, e un pouco co criterio anterior e un pouco polo exposto polo voceiro da Esquerda Unida, que non está definido, xa se ten traído a este pleno outras solicitudes de igual características e sempre se votaron en contra. Polo tanto, bueno, pois esta é a proposta de non aceptar esta solicitude. Abrimos turno quenda de intervención, señor Otero. Si, ben, na liña do que dixen antes, manteño a mesma intervención para as dúas cuestións, pero certo é que non houve ninguna proposta en pleno que se votase, por menos tamén no tempo que levo eu, de privada, para ICIO. Ou non entraron nunca, ou nunca chegou a ir a pleno para a votación. Así de claro, nunca chegou a ir unha proposta de bonificación de ICIO a rexeitar no pleno. Podeuse haber falado previamente, pero este voceiro non participou nunca nunha votación en contra do ICIO. É certo é que hai que facer a modificación. Esta é a primeira vez que chega a pleno esta cuestión e o noso grupo, mentre non hai modificación, vai a votalo favorablemente, pero tamén consideramos que ao final é unha medida, é unha proposta que beneficia o Concello, pero seguimos insistindo en que é necesario modificalo e aclaralo, porque, volvo a repetir, non pode ser que se resolvan desta maneira, nada máis. Bueno, respecto a iso, non sei se a pleno revisaremos arquivos, pero desde logo a Xunta de Goberno, sí, que de feito estaba preguntando por que este ven a pleno e non a Xunta de Goberno. En Xunta de Goberno hai propostas de varias empresas argumentando que a xeración de emprego, a inversión, etc., donde poñemos o límite. Entonces, se ten denegado, por qué? Porque hai un ánimo de lucro, porque hai unha actividade empresarial. Entonces, por certo, este proxecto ademais ten unha subvención importante para levar adiante este proxecto. Estamos a falar de 5.000 euros, non están as arcas municipais, parecen que non a novos ingresos. De aí, e ademais, hai un informe de tesorería que apoia, que o valora desfavorablemente. Creo que son argumentos máis que suficientes para elo. Pero xa lles digo, si hai expedientes onde se ten solicitado esta mesma bonificación, porque ademais ao non estar determinado, pois calquer empresa ou calquer ciudadano pode argumentar un certo especial interés que se nos ponemos casi calquer actividade, e entonces que facemos? Bonificamos todo e dicía aquel que o pida? Non ten sentido. Se vamos a entrar en ese xogo, estaríamos abrindo un camiño sinceramente conflictivo, porque entonces penso que non daríamos abasto. Sinceramente, eu penso que aquí debería de prevalecer o informe de tesorería, e se despois chegamos a un acordo para sacar adiante unha normativa que regularice as peticións de bonificacións do ICIO, aí non temos nada máis que dicir, porque a máis é que traela a pleno. Pero, bueno, por eso nós defendemos en este caso a non aceptación deste ámbito. Insisto, excepcionalmente se podría aprobar a nivel particular, si se ao mellor o traslada unha asociación sin ánimo de lucro. Aí estaríamos de acordo, asociación cultural, deportiva, etc. Pero isto, ao fin e ao cabo, é unha empresa, non? Entonces, bueno, de aí un pouco os argumentos. Señor Otero, palabra e votamos. É só por aclaración, porque vostede mesmo acaba de confirmar que este deixaron pasar o filtro, normalmente non pasaba o filtro, desta vez deixaron pasar o filtro, chegou a pleno,
E volvemos a dicir, o informe desfavorable, pero di que en ningún momento a ordenanza indica que non pode ser unha entidade privada a que se nos solicita. Entón, volvo a dicir, acaba de dicir vostede mesmo, non pasaba a Xunta de Goberno, esta vez pasou a Xunta de Goberno e chegou a pleno, co cual vamos a ser consecuentes e vamos a apoiarlo a partir de ahora. Traballen para que isto non se volva a repetir e sea claro quen pode obter a bonificación. E nós estamos dispostos a traballar nunha ordenanza na que sea xusta para toda a veciñanza. Nada máis. De acordo, señor Otero, pero hai unha cousa, vostede colle o informe da tesorería o que lle interesa. Sí, porque a tesorera di e propón un informe desfavorable. Recolle que a futuro se podrá regular, pero o informe desfavorable. Entonces, si se acolle o informe de tesorería que é desfavorable e dicen que van votar a favor, pues bueno, vale. De acordo, pero non é así. Do mesmo xeito que antes tiña outro informe que era totalmente favorable porque así se recolle, en este non é así. Entonces, bueno, pois vale. Aí ben. E ademais hai que ver, é unha empresa privada e para o Concello de Grove significan menos ingresos. É un pouco a proposta que hai. Procedemos, polo tanto, sí. Espera un momento, que aí está claro, a aclaración que acaba de facer o secretario. La exposición del voto es importante. Claro, entonces, votar a favor deste punto significaría votar a favor da bonificación, votar en contra, claro, que eu me estaba fixando no informe desfavorable. Entonces, votar en contra significa, igual que o informe da tesorera, non aceptar esta bonificación. De acordo? Eso que votamos. Por lo tanto, votar a favor significa sí a bonificación, votar en contra significa no a solicitud de bonificación. Por lo tanto, anuncio que nos vamos a votar en contra. Vale, votamos, por lo tanto, este expediente 140/2026. Votos a favor, é dicir, a favor da bonificación. Abstencións. En contra. Vale. Entonces, no, somos 7-2-9. Por maioría absoluta queda rexeitada a bonificación. 7 a favor, unha abstención e 9 en contra. Ben, e agora pasamos ao seguinte punto, que é o expediente 2267/2026, recoñecemento extrajudicial de crédito 04/2026. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa de Economía e Facenda do día de hoxe ditaminouse favorablemente o recoñecemento extrajudicial de créditos 4 de 2026 con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 da Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, bueno, pois como ben teño no expediente, traemos un recoñecemento extrajudicial dunha serie de facturas correspondentes a este expediente 2267/2026 e concretamente recoñecemento extrajudicial 04/2026. Alguna intervención? Procedemos, polo tanto, a votar. Votamos o expediente 2267/2026. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Non temos máis puntos que tratar en este ámbito da parte resolutiva, polo tanto, pasamos a mocións de urxencia. E agora votamos mocións de urxencia. Polo tanto, permítanme que teño aquí no móvil.
En primer lugar, tal como se presentaron, o orden que polo menos temos no grupo de voceiros, vamos en primeiro lugar a tratar a moción do BNG, que é unha moción que ten como título Moción do Grupo Municipal do BNG en oposición ao proxecto industrial estratégico da nova terminal de almacenamento de betume no porto de Vilagarcía de Arousa. En primeiro lugar, como está na orden do día, temos que votar a súa urxencia, como facemos sempre, polo tanto, votos a favor da urxencia, aprobámola por unanimidade, así que ten a palabra o señor Ben, exposición de motivos da moción. O Consello da Xunta de Galicia adoptou o 16 de decembro de 2024 un acordo polo que declarou o proxecto industrial estratégico a nova terminal de almacenamento de betume no porto de Vilagarcía de Arousa, promovida pola empresa Betumes Gallegos S.L.U. vinculada ao grupo multinacional Gumbor. O proxecto foi sometido a información pública segundo o anuncio do 10 de novembro de 2025 da Secretaría Xeral de Industria e Desenvolvemento Enerxético, publicado no DOGA do número 222 do 17 de novembro de 2025. O Grove é un concello cuyo tecido económico, social e cultural está indisolublemente unido ao mar. Ao marisqueo a pé, a acuicultura en bateas e a pesca non son meras actividades productivas, son alicerces da nosa identidade colectiva. Saberes herdados de xeración en xeración e medio de vida de centos de familias. A ría de Arousa, coa maior concentración de bateas mexilloeiras de Europa, constitúe un dos ecosistemas mariños máis ricos e productivos do continente e é un ben común e irrenunciable de toda a cidadanía da comarca. Neste contexto, a instalación dunha terminal de almacenamento de betume a escasos metros da ría supón unha ameaza inasumible e frontalmente incompatible coa protección do noso patrimonio natural. Segundo consta no expediente, o proxecto contempla 2 espacios portuarios cunha superficie total de 6.782,1 metros cuadrados e cunha capacidade útil de 37.000 metros cúbicos, 31.000 metros cúbicos na zona 1, con 3 tanques de gran tamaño, e 6.000 metros cúbicos na zona 2, operando a 220 grados de centígrados de temperatura e presións elevadas. O rendemento anual estimado é de 150.000 a 250.000 toneladas de produtos petroquímicos e químicos. Esta magnitude en pleno interior da ría comporta un risco ambiental e social que nin a mellor das medidas correctoras pode eliminar. Un eventual verquido de betume nas aguas da Arousa arrasaría as zonas de produción marisqueira, as bateas de mexillón e os bancos naturais os que dependen en boa medida a economía do noso municipio e outros da comarca. Porén, resulta especialmente elocuente que o propio Instituto de Estudos do Territorio, dependente da Xunta de Galiza, recomendase camuflar os depósitos con motivos náuticos e enredadeiras para disimular o seu impacto visual. Tal suxestión non fai senón recoñecer, de feito, a evidente incompatibilidade da instalación coa paisaxe e coa vida da ría e pon en evidencia a insuficiencia das medidas correctoras previstas. Este grupo municipal descoñece se a alcaldía foi ou non consultada deste proxecto, a pesar de ser dos máis afectados no caso da súa execución, o que supón unha inaceptable marxinación da autonomía local e da veciñanza. A SEMADE, a declaración como proxecto industrial estratégico, activa os protocolos de tramitación acelerada que reducen os controis ambientais e limitan a participación cidadá e da administración municipal. O BNG defende un modelo de desenvolvemento que poña no centro as persoas, o territorio e os ecosistemas que o sustentan. Desde esta premisa, entendemos que este proxecto é absolutamente incompatible coa protección da ría da Arousa e con intereses xerais da veciñanza, non só do Grove, senón de toda a comarca, polo que exiximos á Xunta de Galiza a súa paralización inmediata e a apertura dun proceso de avaliación ambiental participativa e rigorosa. É por todo isto que o exposto con anterioridade polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. 1. Manifestar o rexeitamento do Concello do Grove ao proxecto industrial estratégico da nova terminal de almacenamento de betume no porto de Vilagarcía de Arousa,
promovido por Virtudes Gallegos S.L.U. polo grave risco ambiental, social e económico que supón para a ría da Arousa, para o marisqueo, a acuicultura, as bateas e o sector pesqueiro do noso concello. 2. Instar a Xunta de Galiza a paralizar de maneira inmediata a tramitación deste proxecto, até que se realice unha avaliación ambiental estratégica completa, independente e vinculante, que analice con rigor os riscos para o ecosistema da ría, as zonas de produción marisqueira, as áreas de bateas e as poblacións costeiras da contorna, con especial atención aos efectos acumulativos e sinérxicos con outras instalacións existentes. Terceiro, exixir á Xunta de Galiza que neste e en calquera outro procedimento de declaración de proxecto industrial estratégico que poida afectar a ría da Arousa se garanta a participación efectiva e previa dos concellos que conforman a ría, das confradías de pescadores e mariscadoras, das asociacións de bateeiros e bateeiras, das organizacións ecoloxistas e da cidadanía en xeral, con prazos suficientes e información accesible. Cuarto, remitir o presente acordo á Xunta de Galiza, á Consellería de Economía e Industria, como órgano competente nos PIES, proxectos industriales estratégicos, á Consellería do Mar, ao Parlamento de Galiza e aos grupos parlamentarios que acompañen, para o seu debate na comisión correspondente, co fin de que tomen posición pública e defendan os intereses dos sectores marisqueiro, da acuicultura e da cidadanía da ría da Arousa fronte a este proxecto. Quinto, encargar á Alcaldía ou á Consellería competente a realización de xestións ante a Autoridade Portuaria de Vilagarcía e ante o Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana para que se abra unha mesa de diálogo monográfica sobre a implantación de actividades industriais de alto risco na contorna da ría da Arousa, con participación municipal e sectorial. Esta moción, creo que está ben clara, por lo tanto, deixo nas mans o argumentario se queredes. Sí, señor Otero. Bueno, novamente, nada, indicar que vamos a apoiar a proposta. Lóxicamente, creemos que é necesario ter todas as garantías ambientais necesarias para este proxecto, que haxa a máxima transparencia posible. E, sobre todo, certo é que a participación dos concellos e os sectores afectados ten que ser clave, ten que poder participar neste proceso porque pode ser prexudicial para a nosa ría. Nada máis. Moi ben, señora Otero. Sí, boas noites. O Grupo Municipal Popular comparte plenamente a preocupación pola protección da ría da Arousa, o noso marisqueo, a pesca, a acuicultura e todo o tecido económico vinculado ao mar forman parte da identidade do Grove e merecen a máxima protección. A moción que presenta o BNG pretende unha vez máis converter calquer proxecto industrial nun motivo de confrontación política. É unha forma de actuar que xa coñecemos. Antes de coñecer todos os informes, antes de que rematen os procedimentos administrativos e antes de valorar as condicións impostas polos organismos competentes, a resposta sempre é a mesma. Non. A exposición de motivos da moción transmite que este proxecto está avanzando sen garantías ambientais e iso simplemente non é certo. A Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostenibilidade analizou o expediente e concluiu expresamente que non son previsibles efectos ambientais adversos significativos, sempre que se cumpran os condicionantes establecidos na resolución ambiental. Ademais, durante a tramitación foron consultados numerosos organismos sectoriais competentes en materias tan relevantes como a protección das augas, saúde pública, atmósfera, paisaxe, biodiversidade, xestión de residuos ou a seguridade industrial. Eses organismos formularon condicións que pasan a ser obrigatorias para o promotor. Polo tanto, dicir que están reducindo os controis ambientais non responde á realidade. O procedimento pode ser máis áxil pola súa consideración como proxecto industrial estratégico, pero iso non significa que desaparezcan nin a avaliación ambiental nin as autorizacións sectoriais exixidas por lei. Outro aspecto completamente ausente nesta moción é o impacto económico do proxecto. Estamos a falar dun investimento superior aos 21 millóns de euros, dunha previsión de 31 empregos directos e 13 indirectos, ademais da actividade inducida que pode xerar Porto de Galicia no transporte das empresas auxiliares. Tamén convén lembrar que nin sequera no propio Concello de Vilagarcía existiu un rexeitamento institucional unánime ao proxecto.
O debate municipal centrouse fundamentalmente nas condicións urbanísticas e no impacto paisaxístico da instalación, formulando alegacións para mellorar determinados aspectos, como a altura dos barriles, por exemplo. Pero non existe un acordo plenario de paralización do proxecto nin unha oposición institucional unánime como se pretende trasladar. Por todo isto, o noso voto será unha abstención, porque non compartimos nin o alarmismo permanente nin a política de non a todo que caracteriza o BNG, pero tampouco queremos anticipar un xuízo definitivo sobre un procedimento administrativo que aínda debe seguir o curso con todas as garantías ambientais. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Desde o Grupo Municipal Socialista, desde logo que temos algunhas dúbidas ao respecto desta moción. En primeiro lugar, tal como acabamos de escoitar da voceira do Partido Popular en Vilagarcía, que é onde se vai implantar, non hubo un posicionamento en contra. En segundo lugar, teño que reconocer que o único partido político que realmente presentou alegacións en prazo foi o Partido Socialista de Vilagarcía, donde solicitaban estritas medidas de control medioambientais, pero que non se opoñían a esta ampliación da planta, porque, entre outras cousas, é que o transporte de betume na Ría de Arousa, no Porto de Vilagarcía, leva anos, non é unha novedade, leva moitísimos anos, polo tanto, é unha actividade que se ven realizando, non hai algo novedoso. Despois, todos queremos asfaltar as rúas, queremos ter asfalto, queremos ter pavimento, etc., etc. E todo isto sale do betume. Aquí hai varias plantas que fan asfalto, polo tanto, bueno, lóxicamente con todas as medidas medioambientales, o primeiro que debe prevalecer é a protección da Ría de Arousa, pero non é algo novo, é algo que leva moitísimos anos sucedendo na Ría e no Porto de Vilagarcía, e o que se fala é de ampliación e mellora das instalacións en terra. Nós sí que estamos de acordo que se ten que tomar todas as medidas medioambientais, e neste caso creo que tamén en principio, a non ser que se nos convenza moito agora, vamos a absternos. Señor Noia. Ben, vamos a ver, coa abstención a nos valeríanos porque se aprobaría a moción, polo tanto non hai moitas voltas que darlle a isto, fan unha abstención, pero a vez danse de conta de que un problema vai non a haber, ou non, ojalá non houbera, pero o máis probable é que sempre hai unha pérdida, porque o problema aquí non está nos depósitos en sí, que tamén. O problema aquí é que se triplica o tráfico de barcos para leválos aos depósitos. Triplícase. Estamos falando dun porto interior, dun porto que ten que ir o barco hasta dentro da ría, hasta o fondo da ría. Para este tipo de cousas hai portos exteriores. Na Coruña hai un porto exterior, en Ferrol hai un porto exterior, ben, pois fajan uns depósitos a maiores donde o necesiten, pero nos portos exteriores que farían que o impacto ambiental en caso de accidente fora menor. Ten toda a lógica do mundo. Nós non nos opoñemos ao proxecto desta multinacional en sí. O que nos opoñemos é que se faja no fondo dunha ría, ni máis ni menos. Foron máis de 24 alegacións presentadas, non só o Partido Socialista de Vilagarcía, sino outras asociacións e plataformas, tamén da Ría de Arousa. O tema aquí é que a Ría de Arousa está nunha situación moi crítica. Sabémoslo todos. O mexillón está coa produción baixa, o marisqueo non pode está a punto de extinguirse, ou polo menos nun punto de inflexión. E o que hai que facer é, en vez de proxectos contaminantes e absurdos, é que a nós, como pobo do Jorobe, tampouco nos dan nada, porque nada nos dan, pois polo menos pelexar contra eso e insistir en un tipo de proxectos que non sean precisamente estes, e que parece que aos gallegos tócanos isto sempre, non? Como se non houbera outra cousa. Hai outras formas de vida. Por exemplo, unha forma de vida importante é rexuvenecer ou rexenerar o que é a ría. Eso sí que sería unha aposta importante dun goberno que se queira decir gallego. Gracias. Moi ben, si con todo o que acaba de dicir estamos totalmente de acordo, por eso a nosa abstención, non vamos a votar en contra, estamos totalmente de acordo. Ahora, que se tomen as medidas medioambiental perceptivas. En todo caso, procedemos a votar a moción presentada polo BNG. Votos a favor.
Abstencións? Queda aprobada por 5 votos a favor. Pasamos agora a debatir a moción de Esquerda Unida, que a tiña por aquí, moción de Esquerda Unida, tamén moción de urxencia que leva como título, bueno, non leva título, sí, non me digas que o título é todo isto. Se é unha novela en sí mesma. Expediente 2287/2026, moción de urxencia do Grupo Municipal de Esquerda Unida para garantir atención temperá, continuidade asistencial, impulsar a rede pública de atención post-temperá e apoiar as familias de menores con necesidades terapéuticas. Ben, como é unha moción de urxencia, en primeiro lugar vamos votar a urxencia e despois, no seu caso, se debate. Votos a favor da urxencia? Anselmo non está, bueno. Vale, pero apróbase por unanimidade, bueno, por 16 votos, porque Anselmo non está, ausentouse. Non me din conta de que salira. Bueno, polo tanto, vale, me traslado ao secretario que se non está no momento de inicio de debate, despois non pode votar. Polo tanto, se non vos importa, esperamos a que se incorpore para que poda exercer o seu dereito a voto. Les recuerdo que la cámara sigue grabando. Tamén é certo que se non está o micro activado non grava. Moi ben, pois reincorporado, ten a palabra a defensa da non, votamos a urxencia. Votamos. Non, inicio do debate, decías. Inicio do debate. Votouse a urxencia e agora iniciamos o debate, polo tanto, agora sí. Vale, señor Meix. Vale, boas noites, paso a ler a exposición de motivos. A atención temperá constitúe un dos recursos públicos máis eficaces para favorecer o desenvolvemento das crianzas con trastornos do neurodesenvolvemento, discapacidade ou risco de padecela. A Organización Mundial da Saúde e numerosos organismos especializados coinciden en sinalar que a detección e a intervención precoz son determinantes para mellorar o desenvolvemento infantil, favorecer a autonomía personal e promover a inclusión educativa e social das crianzas con necesidades específicas. Así mesmo, a evidencia científica demostra que unha intervención temperá especializada e continuada reduce a necesidade de actuacións máis complexas e custosas no futuro. No Concello do Grove, segundo a última actualización do INE, residen 1.112 nenos e nenas de entre 0 e 14 anos. Segundo a información recollida por Esquerda Unida a partir dos centros educativos do municipio, alrededor de 200 alumnos e alumnas presentan necesidades educativas especiais ou necesidades específicas de apoio educativo, unha cifra que evidencia que esta realidade afecta a un número moi significativo de familias na nosa vila. Os datos recollidos no municipio sitúanse nunha orde de magnitude compatible coa realidade galega, aínda que poñen de manifesto a especial relevancia que esta cuestión ten para o Grove e a necesidade de reforzar os recursos públicos. As estadísticas do sistema educativo indican que en Galicia entre o 12 e o 13% do alumnado presentan necesidades específicas de apoio educativo e que entre o 2 e o 3% presentan necesidades educativas especiais asociadas a trastornos do desenvolvemento, discapacidade ou outras condicións que requiren unha atención máis intensiva. Isto significa que aproximadamente 1 de cada 8 nenos e nenas precisa algún tipo de apoio especializado durante a súa etapa educativa. Unha realidade que fai imprescindible reforzar os recursos públicos destinados á intervención temperá
e garantir a continuidade dos tratamentos cando estes seguen sendo necesarios. O Sistema Galego de Atención Temporá, regulado polo Decreto 180/2013, supuxo un importante avance na coordinación dos ámbitos sanitario, educativo e social, pero a pesar diso, continúa existindo unha lagoa asistencial cando as crianzas superan a idade de acceso á atención temperá, que é de 6 anos, e seguen precisando tratamento por indicación profesional. Esta interrupción responde a límites administrativos e non á evolución clínica dos menores, obrigando ás familias a asumir en solitario a continuidade das intervencións. Esta situación leva a numerosas familias a recorrer á atención privada para manter terapias de logopedia, psicoloxía, terapia ocupacional, fisioterapia ou outras intervencións especializadas. Segundo os datos feitos públicos por entidades representativas das familias, estes tratamentos poden supoñer un gasto de entre 5 e 10.000 euros anuais, unha carga económica que resulta inasumible para moitos fogares e que introduce unha evidente desigualdade no acceso á atención en función da capacidade económica de cada familia. Ao mesmo tempo, a inexistencia dunha unidade de atención temperá no Concello do Grove obriga a numerosos desplazamentos a outros municipios, dificultando o acceso ao servicio e incrementando o esforzo económico e organizativo das familias. Nos últimos meses, a propia Xunta de Galicia recoñeceu esta realidade ao anunciar a creación da primeira unidade pública de atención postemperá e a posta en marcha dun grupo de traballo entre as consellerías competentes para estudar a ampliación da cobertura asistencial durante toda a idade pediátrica. Este paso supón un avance positivo, pero non pode quedar limitado a unha experiencia illada. Galicia precisa dunha planificación que permita desenvolver progresivamente unha auténtica rede pública galega de atención postemperá, coordinada coa Rede Galega de Atención Temperá, garantindo a igualdade de oportunidades de todas as crianzas con independencia do concello no que residan. Garantir unha atención pública próxima, continuada e de calidade constitúe un investimento social e económico de futuro. A continuidade das intervencións favorece o desenvolvemento integral das crianzas, mellora a súa inclusión educativa e social e contribúe a reducir necesidades futuras do sistema sanitario, educativo e social. O acceso á atención especializada non pode depender nin do código postal nin da capacidade económica das familias, senón responder exclusivamente ás necesidades de cada menor. Ningunha crianza debería interrumpir un tratamento porque cumpra unha determinada idade administrativa, nin ningunha familia debería verse obrigada a escoller entre continuar unha terapia esencial ou asumir un gasto económico inasumible. Garantir a igualdade de oportunidades tamén significa garantir que todas as crianzas reciban a atención que precisan durante o tempo que a precisen. E por todo o anteriormente exposto, é polo que o Grupo Municipal de Esquerda Unida somete a consideración do Pleno a aprobación da seguinte proposta de acordo. Carai. 1. Instar a Xunta de Galicia a incluir o Concello do Grove na planificación da ampliación da Rede Galega de Atención Temporá mediante a creación dunha unidade de atención temporá dotada dos recursos humanos e materiais necesarios para atender adecuadamente a demanda existente no municipio e na súa contorna. 2. Perdón, Si fora por eso. Instar a Xunta de Galicia a desenvolver e implantar progresivamente unha rede pública galega de atención postemperá que garanta a continuidade asistencial das crianzas con trastornos do desenvolvemento ou necesidades específicas de apoio durante toda a idade pediátrica, sempre que exista indicación profesional, evitando que a finalización da atención temperá supoña a interrupción dos tratamentos. 3. Instar a Xunta de Galicia a reducir as listas de espera dos servicios de atención temperá e a ampliar progresivamente a rede pública de atención temperá e postemperá en todo o territorio galego, reforzando os equipos profesionais e os recursos dispoñibles para garantir unha atención de calidade en condicións de igualdade para todas as familias con independencia do seu lugar de residencia. 4. Instar a Xunta de Galicia a reforzar a coordinación entre o sistema sanitario, educativo e social para garantir unha atención integral, continuada e centrada nas necesidades das crianzas e das súas familias. 5. Instar ao Goberno Municipal do Concello do Grove a elaborar no prazo máximo de 6 meses unha proposta de bases reguladoras para a creación dunha convocatoria municipal
de axudas destinada a colaborar co financiamento de tratamentos terapéuticos especializados para menores como medida complementaria mentras non exista cobertura suficiente do sistema público, resulten insuficientes ou estean condicionados por listas de espera, establecendo criterios obxectivos que permitan acceder a estas axudas ás familias que soportan un importante esforzo económico derivado das necesidades terapéuticas dos seus fillos e fillas. 6. Crear unha mesa de traballo municipal na que participen o Concello, os centros educativos, os servizos sociais, centro de saúde, as asociacións de familias e as entidades especializadas co obxectivo de analizar as necesidades existentes no municipio, mellorar a coordinación entre os distintos ámbitos de intervención e facer seguimento do cumprimento dos acordos recollidos nesta moción. Dita mesa deberá reunirse e ou facer un informe dos pasos dados e a seguir mínima anualmente. E 7. Dar traslado do presente acordo á Presidencia da Xunta de Galicia, ás consellerías competentes en materia de sanidade, política social e educación, a FEGAMP e aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia. Ben, hai mocións que responden á actualidade política e hai mocións que, se saen adiante, poden cambiar de verdade a vida da xente. E creo, sinceramente, que esta é unha delas. Porque detrás desta moción non hai titulares nin confrontación política, hai nenos e nenas do Grove, hai pais e nais que todos os días fan auténticos malabares para que os seus fillos poidan recibir a atención que necesitan, hai familias que percorren kilómetros varias veces por semana, que reorganizan as súas xornadas laborais e que en demasiadas ocasións teñen que asumir gastos moi importantes para que os seus fillos non interrumpan terapias fundamentais para o seu desenvolvemento. Antes de continuar, quero expresar o meu agradecemento aos centros educativos do Grove pola súa colaboración para coñecer a realidade do noso concello, xa que sen esa colaboración sería moito máis difícil poñer cifras a unha situación que moitas veces permanece invisible. E tamén quero agradecer ás familias que compartiron connosco a súa experiencia, as súas preocupacións e as dificultades que viven cada día. Porque esta moción nace de escoitar as persoas que conviven con esta realidade e que levan moito tempo reclamando solucións. Porque os datos que recollemos indican que alrededor de 200 alumnos e alumnas do Grove presentan necesidades educativas especiais ou necesidades especiais de apoio educativo, pero aquí quero facer unha puntualización importante, que eses datos non refliten toda a realidade, porque tamén existen nenos e nenas que presentan dificultades puntuais no seu desenvolvemento e que precisan intervención especializada durante un tempo para evitar que esas dificultades se convirtan en problemas máis graves no futuro. E tampouco aparecen nestas cifras os menores que están pendentes dunha valoración, nin aqueles nos que existen sospeitas dun trastorno de desenvolvemento e aínda non contan cun diagnóstico definitivo. É dicir, a demanda real de atención especializada é superior a que indican as estadísticas. Actualmente, as familias do Grove dependen principalmente da Unidade de Desenvolvemento Infantil e Atención Temperá de Sanxenxo. Compre explicar un pouco como funciona este servicio, xa que estamos, porque na unidade existen diferentes especialidades, logopedia, psicoloxía infantil, psicomotricidade e pedagogía. O problema é que, con carácter xeral, cada menor só pode acceder a unha destas intervencións. E hai moitos nenos e nenas que necesitan recibir varias terapias ao mesmo tempo porque as súas dificultades afectan a distintos ámbitos do desenvolvemento. Hai menores que precisan, por exemplo, logopedia e psicoloxía, outros psicomotricidade e pedagogía, e outros incluso requiren unha intervención multidisciplinar de varias cousas. Por iso defendemos a creación dunha unidade de atención temperá no Grove. E quero deixar claro tamén que non estamos propoñendo nin sustituir nin duplicar o servicio de Sanxenxo, todo o contrario. O que propoñemos é complementar os recursos existentes, xa que unha unidade no Grove permitiría reducir as listas de espera, achegar o servicio ás familias, evitar moitos desprazamentos e reforzar a capacidade asistencial de toda a comarca. Outro dos aspectos fundamentais desta moción é a garantir a continuidade asistencial. Todos sabemos que un neno non deixa de necesitar terapia porque cumpra unha determinada idade. O desenvolvemento de cada menor ten os seus propios tempos e as necesidades clínicas non desaparecen porque así o marque un límite administrativo. Por iso defendemos tamén a creación dunha auténtica rede pública galega de atención postemporá que garanta a continuidade dos tratamentos sempre que exista indicación profesional. Quero referirme tamén ao punto 5 da moción relativo ás axudas municipais.
É certo que algunhas familias reciben prestacións doutras administracións, pero tamén é certo que esas axudas resultan claramente insuficientes, xa que nos casos das persoas que sí acceden a esa beca, a cuantía é de 400 euros ao ano. E esa cuantía non chega en moitas ocasións nin para cubrir os gastos dun mes de tratamento no ámbito privado. E cando un menor necesita varias sesións semanais ou máis unha especialidade, o esforzo económico convértese nunha carga moi difícil de asumir para moitas familias. A igualdade de oportunidades non pode depender da capacidade económica de cada fogar. Ningún neno ni ningunha nena debería haber limitado o seu desenvolvemento porque os seus pais non poidan asumir o custo das terapias que precisa, pero ademais hai outro argumento que tamén debemos ter presente, que é que investir en atención temperá e en continuidade asistencial non é un gasto, é unha das mellores inversións que pode facer unha administración pública. Cada intervención realizada a tempo favorece unha maior autonomía personal, mellora a inclusión educativa e social e reduce a necesidade de actuacións máis complexas e custosas no futuro por parte do sistema sanitario, educativo e social. É dicir, non só estamos falando de xusticia social, estamos falando tamén de eficiencia na xestión dos recursos públicos, porque cada euro investido hoxe en prevención, en desenvolvemento infantil e en apoio ás familias, evita moitos máis euros de gasto público mañá. Por iso penso que esta é unha desas mocións nas que todos podemos atopar un punto de encontro, xa que aquí non estamos falando de ideoloxías, estamos falando de infancia, estamos falando de igualdade de oportunidades, estamos falando de apoiar as familias cando máis o necesitan, e estamos falando de facer unha política útil, desa que mellora de verdade a vida das persoas. Por todo iso, pídolles a todos os grupos da corporación o seu voto favorable, porque creo que, sinceramente, que hoxe temos a oportunidade de enviar unha mensaxe clara ás familias do Ourove, que é que o seu concello coñece a súa realidade, escoita as súas necesidades e vai defender que ningún neno nin ningunha nena quede atrás por falta dos recursos públicos que precisa para desenvolver todo o seu potencial. Perdón pola chapa e gracias. Abrimos quenda de intervención, se hai algunha intervención. Señor Noia. Ben, todo é política. Todo é política. A moción está ben, está moi ben expresada, e ademais é consecuente con moitísimas das cousas que defendemos desde aquí, falo do meu grupo, está ben plantexada. Ten un pequeno punto aí que a ver se chegamos a acordo, porque a ver, o punto 5 que acaba de expresar, precisamente ese punto 5 é a clave de todo, os cartos. Nós levamos, e creo que o seu grupo tamén, moitos plenos buscando a forma de que a Xunta de Galicia pague o tema do SAF como ten que pagalo. Por exemplo, o tema do SAF. Xa non falo de conserxes, xa non falo de, en fin, de determinados gastos que leva o Concello que non tiña que levar o Concello, ou que os adianta o Concello para que despois tarde, mal e arresto a propia Xunta de Galicia e pague. E normalmente tarde, mal e arresto. Entón, claro, se incorporamos outro gasto máis, mire que eu non sou o que está gobernando, non sou o que está gobernando, pero hai que mirar as cousas en sentido amplio. Se metemos un gasto máis ao que son as arcas do Concello e tanto, saberá, e porque vai no decir o propio alcalde, que buscar unha financiación para eso. Entón, eu estou por votarle a favor sí a todo, pero a nos gustaríanos que consideraran, se fan favor, que o punto 5, en vez de estar redactado así, o redactemos si quere entre os dous ou entre os 4, instar a Xunta de Galiza a financiar, punto 5, instar a Xunta de Galiza a financiar e asumir o 100% dos custos dos tratamentos terapéuticos especializados que precisen os menores do Ourove mentre non se crea a unidade de atención temperá no municipio, articulando unha liña de axudas directas ás familias afectadas. Decimos isto porque, senón, ao final, somos incoherentes co que levamos
dito aquí, feito aquí e realizado aquí. E, sobre todo, solicitado a Xunta de Galicia ao Partido Popular. O tema da asistencia temperá, eu non podo votar aquí a favor dun punto 5 se os meus parlamentarios están constantemente instando que se faga unha facenda local na que tramiten todos estes asuntos sociais. Están facendo desde o Parlamento día sí e día tamén. Outra cousa que non se lle fai o caso debido por parte do grupo que é. Entón, eu, sin máis, insisto, unha carga económica insostible, insisto, xa volvemos a falar deste punto, eu quixera que, por favor, se me admitides este cambio, esta modificación ou outro tipo de modificación, porque non estamos encantadísimos de votar a favor da moción. Que é política tamén. Gracias. Sí, primeiro acabamos a quenda, despois intervés. Hai unha proposta de emenda e despois tendes que avaloar vos. Señor Otero. Nada, dende o noso grupo tamén consideramos que esta proposta é totalmente coherente e necesaria. É certo que existe o centro o que acuden os do Grove que en Vilalonga, pero, bueno, si se pode mellorar, por suposto. Gracias. Moi ben. Desde o grupo socialista, desde logo, claro, como dixeron todos os presentes, quen se opón ao que se traslada esta moción? Ninguén. Nós vamos a votar a favor, pero comparto moito a intervención do compañeiro do BNG. Moitísimo, porque, primeiro, isto é política. Sempre política, porque as decisións políticas, entre outras cosas, deciden onde se meten os cartos públicos. Isto non é unha competencia municipal. Isto é unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Total e exclusivamente Xunta de Galicia a través da Consellería de Sanidade. De tal forma que, como digo, vamos a votar a favor. E cargar con máis gasto a partida de servicios sociais no Concello do Grove é complexo e difícil. En todo caso, o Concello do Grove elevamos xa uns anos incrementando as partidas en gastos sociais. A día de hoxe metemos máis de 1.700.000 euros en servicios sociais. Estamos asumindo competencias, como dicía o compañero do BNG, do Servicio de Atención no Fogar, o SAF, que non é municipal. En estes 10 anos nunca, creo que ningunha das partidas incrementou tanto. Atendemos a servicios sociais, a familias que as demandan, a rapaces como agora, por poñer un exemplo, estamos atendendo nos campamentos de verán, financiando o comedor, axudando as asociacións sociais que temos en este Concello. Non podemos asumir un coste máis. Polo tanto, nós estamos a favor, vamos a votar a favor, pero desde logo a financiación, e aí compartimos, ten que vir de quen ten a competencia para crear esta unidade de atención temperán e financiar este servicio con profesionais e da Xunta de Galicia. Así que, por suposto que estamos de acordo, pero creo que é moi importante fixar quen ten que facer cada quen, porque se cargamos con máis competencias ao Concello, pois o orzamento dá o que dá. Cedo a palabra ao señor Meis. Antes de ir a ese punto, quería contestarlle á señora Otero. Efectivamente, existe unha unidade en Villalonga na que o 20% das persoas que acuden ali son do Grove. Hai unha lista de espera de máis de 40 personas e despois está o que dicía, que cada persona só ten acceso a un tratamento. Entonces, do que se trata é non de... O sea, o que dicía, hai que complementar. En relación ao punto 5, pues, estou de acordo. Entón, propoño unha cousa. Eliminar o punto 5 se hai un compromiso de que o punto 6 se vai a poñer a andar antes de que acabe o verán. O punto 6 é crear unha mesa de traballo municipal na que participen o Concello, os centros educativos, os servizos sociais, centro de saúde, asociacións de familias e as entidades especializadas, co obxectivo de analizar as necesidades existentes
existentes no municipio, mellorar a coordinación entre os distintos ámbitos de intervención e facer seguimento do cumprimento dos acordos recollidos nesta moción. Dita mesa deberá reunirse ou facer un informe dos pasos dados e a seguir mínimo anualmente, que eso tamén se podría falar. Entonces, retiramos o punto 5 se hai un compromiso de que o punto 6 se vai a levar a cabo. E como interpela a nos, ao goberno, nós non temos ningún problema. Tamén lle digo unha cousa, centros educativos no verán, complicado. Pois, Por non dicir imposible. Sí. Lóxicamente, setembro penso que é o mes máis idóneo para el. Vale. Entón, en principio, para que quede aclarada a moción, retiramos o punto número 5 e o resto dos puntos quedan redactados, fai algunha proposta de modificación da moción? Non, porque ao final era instar ao Concello a elaborar unhas bases para do resto de que a Xunta, Estado, a quen lle toque O que tenga competencia, que teñan as competencias que financie. que financien o que teñen que financiar, listo. Entón, este punto, como era relativo exclusivamente a financiación local, pois entón, retirámolo e xa está. Entonces, para que quede claro, retírase o 5 e, polo tanto, temos o resto dos puntos tal cual están redactados. Sí? Vale, a partir de aí, sí, doulle a palabra ahora, señor... rematou o señor Meis. Sí. Digo, a súa intervención, sí, vale. Señor Noia. Digo que para min, ¿no? Queda un pouco coxa entonces porque tes todo menos a financiación, que é o máis importante. Donde sacas a financiación? A ver, que me dá que no punto 6 se crear unha mesa de traballo. No traslado presente. Instalas integrales a realizar coordinación. Queda o punto económico, queda... No? Bien, vale. Si considerades que non, imos votar a favor, dá igual. Claro, é que recoller esa ali, eu entendo que ao punto 5 falaban dunha axuda municipal, eso se retira, a partir de aí se está solicitando que a Xunta exerza a competencia ten que vir acompañada de financiación, pero bueno, non son eu que ten que explicarlo. Ben, algunha intervención máis, señor Meis, sí, e rematamos e votamos. Nada, solo por aclarar eso, no resto dos puntos, si a Xunta de Galicia incluye o Concello de Grove na planificación da ampliación da rede, crea unidade, acaba con listas de espera e financia como ten que financiar, xa está. O punto 5 era a maiores de mentras... Efectivamente, pero si retiramos ese, xa é que a Xunta aboque na patela, por acabar así rápido e pronto. E punto. E nada. Moi ben. Listo. Procedemos, polo tanto, á votación da moción de Esquerda Unida. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora á moción de urxencia do Partido Popular que leva como título moción relativa á garantía de igualdade, transparencia e cumprimento do regulamento de uso das instalacións deportivas municipais no acceso ao pabillón náutico municipal. Como é unha moción de urxencia, primeiro, igual que as anteriores, votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia. Queda aprobada por maioría, polo tanto, cedo a palabra a quen defende, señor Otero. Sí, moción do Grupo Municipal Popular do Concello do Grove relativa á garantía de igualdade, transparencia e cumprimento do regulamento de uso das instalacións deportivas municipais no acceso ao pabillón náutico municipal. Exposición de motivos. O acceso ás instalacións deportivas municipais debe rexerse polos principios de igualdade, obxectividade, publicidade e transparencia, garantindo que todas as entidades deportivas do municipio reciban un trato equitativo conforme ao regulamento de uso das instalacións deportivas municipais e a normativa administrativa vixente. Segundo consta na documentación presentada ante o Concello, a Asociación Cultural e Deportiva Mar de Grove solicitou por primeira vez o uso do pabillón náutico municipal o 19 de novembro de 2025. Posteriormente reiterou a súa petición o 14 de abril do 2026
interesando ademais que se lle comunicase por escrito as condicións e horarios de utilización das instalacións e que se lle aplicase o regulamento municipal en igualdade de condicións respecto do resto das entidades deportivas. Ante a ausencia de resposta expresa, a asociación presentou un novo escrito o 26 de xuño do 2026, manifestando que esta situación estaba a provocar importantes prexuicios para o desenvolvemento da súa actividade deportiva, especialmente no referente aos menores que forman parte do club, e denunciando un posible trato desigual respecto de outras entidades deportivas do municipio. Independentemente do fondo do conflito, resulta preocupante que unha entidade deportiva teña que reiterar en varias ocasións unha mesma solicitude, sin obter unha resposta administrativa expresa dentro dos prazos legalmente establecidos. As administracións públicas teñen a obriga de resolver expresamente as solicitudes formuladas pola cidadanía e polas asociacións, así como de motivar as súas decisións cando estas limiten ou deneguen dereitos ou expectativas lexítimas. Do mesmo xeito, a utilización das instalacións municipais debe responder a criterios públicos, obxectivos e coñecidos por todos os usuarios. O Grupo Municipal Popular considera que este asunto transcende un caso concreto e pon de manifesto a necesidade de reforzar a transparencia na xestión das instalacións deportivas municipais, evitando calqueira percepción de arbitrariedade ou discriminación. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Popular somete á consideración do Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a resolver expresamente de forma motivada e por escrito as solicitudes presentadas pola Asociación Cultural e Deportiva Mar de Ogrove relativas ao uso do pabillón náutico municipal se aínda non o fixese. Segundo, elaborar e facer público un cadro actualizado de asignacións de horarios e espazos de todas as instalacións deportivas municipais, indicando os criterios empregados para a súa distribución entre os distintos clubes e entidades. Terceiro, garantir que a asignación de espazos nas instalacións deportivas municipais se realiza exclusivamente conforme os principios de igualdade, publicidade, transparencia, concorrencia e obxectividade establecidos na normativa vixente e no regulamento municipal. Cuarto, proceder no prazo máximo de 3 meses á revisión do regulamento de uso das instalacións deportivas municipais co fin de incorporar un procedimento claro de solicitude, resolución, criterios de prioridade, publicidade dos horarios e sistema de reclamacións. Quinto, dar traslado desta moción ás entidades deportivas do municipio para o seu coñecemento e ás áreas municipais competentes para o seu cumprimento. O primeiro é dar as gracias porque xa o concejal de Deportes dou resposta na prensa hoxe antes de traer tan siquera a moción aquí a pleno de debatila. Parecenos un pouco falta de respeto. Despois, o que ven sendo a propia moción, isto non se trata de un apártate ti para poñerme eu. Temos exemplos máis que claros en este pobo e aquí están sentadas dúas persoas, Santiago do Club Deportivo Grove e Carolina do Amanecer, que tuveron que ceder horarios nas instalacións municipales para 2 clubes de nova formación. A excusa de que pode ser unha ramificación este novo club de creación co que agora existe o pasallo Deportivo Grove. O Anduriña era unha ramificación de dito club e creo que non hai conflito ningún. Entón, parecenos completamente absurdo as excusas que se estiveron dando ata agora e, sobre todo, que non se lle dé contestación a 3 escritos presentados por dito clube. O primeiro é contestar. Insistimos, parecenos que as excusas son totalmente carentes de base en que sustentarse. E que están barallando despois outras cousas como nos indicaron de facerlle unhas instalacións na Toxa, non sei, a min é que me parece todo absurdo, sinceramente, cando hai instalacións municipais que se poidan compartir, o ter que estar facendo a un clube irse a unha propiedade que nin siquiera é municipal. Moitas gracias. Moi ben, abrimos a quenda de intervención, señor Otero. Ben, boas tardes outra vez. A verdade é que non é xa un problema co Mar do Grove ou con tal, o problema do Concello do Grove xa vén de moi atrás o de non contestar os escritos das entidades municipais, sean clubes deportivos, sean asociacións culturais, sean propios veciños, sean os propios grupos municipais. Podemos poñer exemplos de centos de documentos que temos solicitado neste Concello sin que se nos den resposta, cando
o dereito é moito maior que calquera veciño, co cual normal que incluso aos clubs non se responda, pero sí que é de vergoña que xusto o día de hoxe o club reciba resposta. O sea, non é casualidade, é todo artellado, lóxicamente, dando largas dende hai tempo, pero sí creemos na necesidade de que o Concello ten que responder a todas as solicitudes e resolver os expedientes. Temos constancia tamén de expedientes entre vecinos que non se lle dá resposta e non se asume. Entón, o Concello ten que buscar unha solución, ten que dar resposta, e logo, se é favorable ou en contra, e é a gusto ou non a gusto do usuario, do que fai a solicitude, pois terá que utilizar os cauces que considere oportunos para poder rebatir esa cuestión. Lóxicamente, os espacios municipais teñen que ser regulados, ten que haber un regulamento que se ejecute en igualdade, non por arbitrariedade. É certo é que aquí hai exemplos de supuestamente non convivencia, pero ao final convivencia, hai exemplos de uso das instalacións de todos os clubes deportivos, e lóxicamente hai que resolver estas situacións. Concordamos, lóxicamente xa dixemos na moción que fora aquela de cultura, do regulamento de cultura, en que os horarios ou as solicitudes dos espacios ten que ser públicas e transparentes, xa dixemos naquele momento, lóxicamente apoiamos esa cuestión, e se hai algún eiva no regulamento actual, pois habrá que sentarse, revisalo e actualizalo. Certo é que do 2012 seguramente se pode mellorar e se poderá actualizar a actualidade. Vamos a apoiar a proposta porque realmente consideramos que os puntos son bastante lógicos de cumplir. Nada máis. Moi ben, señor Noia. Nós queremos que esta moción é froito, xurde dunha mala xestión, non tiña por que chegar aquí esa moción. Eu creo, nós queremos que contestar en prazo e resolver os problemas que pudera haber nunha semana, en 15 días, debería ter que estar isto resolto, sin máis. Sin máis. Isto, como ben dixo o voceiro de Esquerda Unida, non son solamente o Club Mar de Mar do Grove, sino casi todo o mundo que eu sepa a contestación ás cousas que se pasan por rexistro lévase mal neste Concello, neste goberno. Bueno, noso acordo parecenos moi ben todos e vamos a votar a favor. Moitas gracias, señor Parada. Boas tardes a todos. En primeiro lugar, digo, antes de falar desta proposta, decir que eu non me puxe en contacto ni a prensa conmigo desde fai máis de unha semana. E non falei deste tema desde fai máis dun mes coa prensa. Entonces, exijo, por favor, rogo unha rectificación de acusarme de falar coa prensa antes de vir ao pleno e nada. Non falei en ningún momento coa prensa. En ningún momento estou yo dicindo. Digo, pode haber declaracións aí na prensa, pero eu fai máis dun mes que non falo coa prensa. A última vez que falei coa prensa foi fai máis dunha semana coa Voz de Galicia con respecto aos campamentos e tiñamos plazas ou non para persoas con necesidades especiales. O último contacto que teño coa prensa. E se queren público, o sea, enseño o meu teléfono todas as chamadas de hoxe. Sin ningún problema, e de onte, e de fai 10 días. Non fixen ningunha declaración. Ni me chamaron, ni, por suposto, fixe unha nota de prensa para algo que íbamos a tratar aquí. Sigo coa alegación que fixo a dona Carolina con respecto á cesión do que fixeron os seus clubs, que en principio, por suposto, que non fixeron ninguna cesión porque as instalacións municipales. O Amanecer, a cesión que fixo, que é o clube onde está ou estaba vostede, solo cedeu horarios que non viña utilizando. Cando foi o solo cedeu o que non viña utilizando. E por eso quero agora, digo, na medida que explique os meus motivos. E o Unión tuvo unha excisión, o Deportivo Grove ningunha. Non comparteu o Deportivo Grove, que é o club onde milita, no Santiago Mariño, non cedeu tampouco ningún tipo de máis. Que na base
non cede tampouco nada, máis que comparte un pequeno espacio. Pero, aínda así, nos queremos no seguinte regulamento cerrar estas vías de escisións perjudicando a un terceiro club. E agora, por favor, vou decir os meus motivos, e non personalizo. Se vamos falar de instalacións deportivas, non personalizo agora no Club de Mar de Ogrove, nin en Breogán, despois sí. Primeiro, eu estou de acordo en todo que vostedes piden, eu e os meus compañeiros. A Técnica de Deportes ven traballando nun novo reglamento desde fai tempo. Ten un borrador feito tamén desde fai tempo. Poden mirar ou consultarlo a ela o tempo que yo levo pedindo e non a raíz de que houbera outro barco dragón, sino a raíz de que houbera un cuarto equipo de fútbol. Eu quería limitar isto para que non, que enfados acaben con outro novo club de fútbol en ese caso e que teñamos que perjudicar os que veñen entrenando a tempo completo nas instalacións municipales. Ten un borrador para recoller tamén as novas instalacións, como poden ser as pistas de pádel que ainda non están recollidas no reglamento que temos, instalacións ao aire libre de bizocas ou skatepark. Sigo a instalación que está no 100% de ocupación non se poden dividir máis. Isto, por exemplo, no pabellón de deportes, no pabellón vello, para entendernos, o pabellón novo, está o Rasoeiro, cunha media de 10 equipos nos últimos anos, está o Meco con 14 equipos nos seus anos malos, e ahora mismo está o Club Baloncesto Grove con 2 equipos. Están utilizadas as instalacións de 4 da tarde a 11 da noite os 5 días da semana. Digo, de luns a venres. O fin de semana tamén está ocupados. Se agora aparece unha nova división ou aparece un club de voleibol ou alguén quere formar un club de fútbol sala, eu non podo, se o reglamento pon, digo, eu o que non podo é castigar ao Rasoeiro, aos 2 clubes de baloncesto, sacando horas de entrenamiento, porque hai un novo club no Grove. Eu non podo sacar horarios se eles non baixan o seu nivel de ocupación e o seu nivel de equipos. É o mesmo caso que ocorre co Grove e o Anduriña, en este caso no Monte Dávila. Non pode, se ahora mismo volve o fútbol gaélico a solicitar instalacións, pois témolas ocupadas e que non podemos facer outra cousa. Non podemos facer outra cousa que buscar alternativas fora das instalacións deportivas municipales, porque se as temos ocupadas non podemos facer outra cousa. A todo agora os criterios sempre foron obxectivos. E falo dos clubs que veñen ocupando ata agora instalacións deportivas municipales. Cal eran o que primaba, o que se valoraba? O número de equipos, o número de licencias e tamén a categoría na que compiten. Pois, a maior categoría elexían os horarios, sobre todo para xogar o fin de semana. Non tiña nada que ver, o despois entre semana repartíase por número de equipos e tamén por idade. Dependendo da categoría, pois pasaban de entrenar 3 a 4 días ou se non tiñanse que apañar a media pista, como se fixo toda a vida cando había peores instalacións no concello. Neste caso, o pabellón de deportes náutico ten unha peculiaridade. É indivisible. Físicamente é indivisible. Podemos tabicalo ou podemos alternar horarios como nas outras instalacións. As outras instalacións o que teñen é que son de uso alternativo. Cando está un equipo non está outro. Entonces non teñen por que compartir absolutamente nada. Os materiales guardados están en mini almacéns porque os deportes de sala ou o fútbol con 2 almacéns chegalles para guardar balóns, vallas, picas e o que utilizan. O pabellón náutico isto non é o caso. Seguro que a todos os convocaron os 2 clubs. Seguramente Breogán convocou nas súas instalacións porque me dixeron que iban a facer, digo a todos os grupos. E o Mar de Ogrove igual, e explicarían os seus motivos. Verían como está esta instalación. Está chea de barcos na nave central, na nave dereita, se estamos de frente, ou nave leste, están os barcos Dragón, que ahora mismo adquiriron tamén, creo que un barco, un barco grande, non yo vi, nin estuve nestes días por ali.
e no lado esquerdo, no lado oeste, está a Dornameca. E tamén teñen a instalación ocupada o 100% e máis que tuveran. Entonces, é moi difícil. Eu, sí, xa me disculpei no correo que lles enviei por non contestarlles antes. Reuníme varias veces cos dous clubs. A primeira reunión foi con Mar de Ogrove e vin que, bueno, que podían ter, digo, desde logo, que sentirse discriminados porque non tiñan unha instalación municipal onde asistir. A seguinte reunión convocaronme a Breogán con esta preocupación, decir que eles, desde logo, estaban utilizando a instalación como viñan facendo de sempre. E non baixaran en número de barcos, nin en... E máis, agora tiñan, pois, co barco Dragón, que estaban contando con moitas mulleres e homes, e estaban intentando tamén sacar outras seccións dentro do club, como podía ser que pretenden dar clases de vela. Digo, entonces, esta instalación sería o mismo que digo que se ahora volve outro club de fútbol, sería sacarlle horas ao Deportivo Grove e o Anduriña, que non, tampouco que teña moitas, pero sacarlle horas ao Deportivo Grove cando ten máis de 200 licencias. Non considerei que é xusto. Pois neste caso estamos máis ou menos no mesmo. En canto a dar solucións, a vía da Toxa foi das últimas. Intentamos, falar con Amegrove, que tamén é privado, pero como estaban entrenando ali, tiñan un ximnasio, estaban a pé de mar, podía ser, digo, pensaba que, bueno, podía ser solución. E máis, decía, joder, como non se me ocorreu antes, perdona o vocabulario, como non se me ocorreu antes, que ali iban a estar encantados. Non, nin caben, e non lles gustaba a lámina de auga ali, entraba moito vento, tiñan as súas razóns, obxectivas tamén. Mecos pasou o mesmo, tamén falamos, e bueno, era tampouco ali hai moito mar para este tipo de embarcación coa que traballan eles. Incluso intentei alugar con cartos municipais, porque o que decía antes Anselmo, de que todo é política, pois todo é política, porque estes cartos salen da partida de deportes ou das partidas do Concello do Grove para calquera outra cousa. Intentamos alugar unha nave para a Dornameca para deixar ese lado para o Club de Mar de Ogrove. Houbo, ao principio, víano factible, hubo cambio tamén de directiva, cando antes parecía que esta podía ser unha solución, xa me dixeron que eles, ao final, que aquí está moito mellor, que teñen todo cerca, entonces esa solución tampouco foi posible. Noutra reunión, porque non é que non tuviéramos contacto desde noviembre, noutra reunión volveuse a falar de como verían a posibilidad, entonces, de dotar de uns vestuarios, ou sea, colaborar a través de prefabricados, vestuarios prefabricados, ou unha, bueno, e aparte, coller un container de almacén, se o vían ben desde a Toxa, poden entrar ali. En principio pareceu boa idea, e máis, coincidín con directiva do Mar de Ogrove e Quito ainda non falaste co presidente do Náutico. Perdón, tes razón, chamo ahora. Reunime con el, porque era unha solución. E comentoume que o dos containers non vía tan ben, que eles están por facer uns vestuarios de obra. Uns vestuarios de obra que poderán utilizar, e dixen, bueno, pois podemos mirar como colaborar con vos e facer un convenio para que este club o poida utilizar. Pero para isto, o dito, fan falta cartos e fan falta modificacións de crédito. Sin isto, é moi difícil. Coas partidas actuales, agora veño co do césped, que tamén tendes que botar unha man. E para isto é moi difícil con presupuestos actuales. Digo, non nos podemos poñer en unha obra con un presupuesto de deportes. Digo, non temos partidas para isto. Todo parte de aí. O mismo lle expliquei no correo que enviei de todos os pasos que fomos dando. Digo, pódeme decir que non contestei por escrito ou que non se lle concede o uso do pabellón náutico. Teñen toda a razón do mundo. Pero aquí hai un conflicto. Digo, aquí hai un conflicto. Non é. E no caso de cando foi o SU, acabou habendo conflicto, pero ao principio nadie se opoñía demasiado. Acabou habendo conflicto porque o víamos vir. Pero neste caso, nas reunións mantidas con Breogán, era inviable
inviable a convivencia. E xa decían, e que quito, podencho plantear como queiran, e que se nos levamos genial tal, aquí hubo un problema moi gordo, e isto non podemos compartir unha instalación onde teñamos nós todo o material. E aquí podes falar coa directiva e máis. Deportistas que non forman parte de Breogán me chamaron, digo, xente moi destacada e con moi bo carácter, que dice, Quito, nunca me metín en nada do deporte municipal, pero isto creo que é un error, digo, como intenté esforzar isto, todo vai a romper. Entonces, e que as solucións, Anselmo solucionaba. Por favor, un momento, separado un momento. O público podes estar aquí, por favor, en silencio, se quedes fora falamos o que queirades, pero aquí en silencio, non se pode interrumpir, de acordo? Gracias. Digo, Anselmo, en este caso, solucionaba en 15 días. Pois eu levo 7 meses en solución. Digo, claro que todos o verán super fácil, depende do lado que nos coloquemos. A nós, tócanos no lado que non buscamos. E ora entro na parte particular, por valga a redundancia, deste caso. Digo, nós non buscamos un enfado entre os miembros dun club para que ao final rompera todo. Non buscamos eso desde o Concello, ni o promovemos. Que se enfadaran parte da directiva e xente moi pesos pesados dentro do Breogán. Nós non promovemos. Ahora pídennos, claro, que nós temos que dar solución a isto, a unha escisión dun club, ou separación sin máis, a unha separación con motivos de arraigo personal. Digo, ahora somos nós, claro, os que temos que intervir aquí. E sempre, claro, perjudicando a alguén. Porque non é decir, isto que está vacío, xa está, para dentro. Non, isto que está ocupado, hai que facer un hueco da maneira que vexades, e claro está, que a decisión ten que ser nosa, e que a min, neste caso, como moitas outras veces, me gustaría estar no seu lado. Decir, porque estou totalmente de acordo con Jos, con Anselmo, de que hai que contestar antes. Totalmente, pero que non teño respostas. Máis das que xa dei en varias reunións, que esa vía de entrada no pabellón náutico que non a contemplábamos. Na primeira reunión sí, e a partir de aí xa foi un no. Estábamos buscando outras alternativas e poden estar seguros que as busquei. E agora, pois, pídolle ao Partido Popular neste caso, que hai que entrar en moción, que aproben as propostas económicas que se traigan aquí a outro pleno para dotar de vestuarios, en este caso, así como lle vou pedir estes días que temos que ampliar a partida para o cambiado do césped de Monte da Vila, porque quedou deserto o concurso, fanos falta implementar esa partida. O mismo que eu vou pedir de un lado, pido yo para o outro, para poder dar solución a isto, pero claro, necesitamos cartos e apoio pola súa parte. E xa digo, nós vamos votar a favor da moción, porque todo o que piden me parece coherente, pero de aí a que o personalicemos o uso de instalacións en un club e que me acusen de que, sí, porque primeiro empezamos acusando de que salín a prensa cando non, e despois de que discrimino con respecto a outros, cando non tampouco. Digo que isto non é que se lle sacaran horas a un club para darlles a outros, é que hai un club que naceu de novo que de momento non está en instalacións. Fai 2 anos houve un grupo de pais que me decían que querían facer un club de voleibol no pueblo. Dixen que estaba complicadísimo. Se o que querían era apoio ou subvención, podían entrar nas subvencións. En canto a instalacións deportivas municipales, estaba complicadísimo. Só lle quedarían co miniño, 2 horas a moi tarde, pero isto é o que respondo a todos. É que non podemos, primeiro, crear o club e despois decir que me toca ou de onde podo meterme. Que eso sería genial se nós dispuxésemos de recursos infinitos, pero non é o caso. En este caso, o planteamento era moi bo, pero cando empezas a rascar un pouco, despois non é tan bo. Digo, isto é bo só para unha das partes. Entonces, aquí é cuestión de tomar decisións e o Reglamento de Instalacións Deportivas Municipais estará
o sea, redactado, e presentareillolo a finais de agosto para no pleno de setembro, se estamos de acordo, sácalo, traelo a pleno. Así, o mesmo, o reparto de instalacións deportivas municipais está feito sempre en setembro e preséntaselle a todos os clubs que participan del. E sempre hai tiranteces, porque eu prefiero este horario en vez de este, eu prefiero o lunes en vez do mércores, pero son sempre con criterios obxectivos, non subxectivos, porque así como vostedes están en clubs, eu tamén estuve moitísimo tempo, e sempre que che parece máis objetivo a visión do Rasoeiro, está claro que me miran a min, o mismo que, pois, tuve licencia varias veces de Breogán, e se alguén sale perjudicado en estes casos, sempre é o Rasoeiro polo que dirán. E a vos, a ustedes pasaralles o mismo no momento que teñen que tomar decisións. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señora Otero. Un momento. Sí. Si teño que rectificar, rectifico, pero é que me retuitearon unha noticia de abril do Diario de Arousa e pensei que era desta tarde, por eso, na que falaba directamente o concejal Quito Parada. Entón, é por eso. Perdón, eso sí, é que si salira é que non iba a falar moito. É que é eso. Si alguén puxera comillas na última semana de algo que fai da instalación deportiva municipais, iba a me parecer moi mal. Ia a parecer moi mal, porque digo, joder, vale. Que non me metan máis fregados do que xa... Dito isto, despois de todo o que acabas de decir, quero entender que tuveche reunión co clube que agora mesmo habita as instalacións e que eles che manifestan que sería unha convivencia, que non habería convivencia. E eu pregunto, o Deportivo Grove ao amanecer lle preguntache que lle parecía cando se foi de facerlle hueco aos outros ou directamente se lle dou unhas chaves para utilizar as instalacións? Directamente se lle dou unha chave para que utilizaran as instalacións. Non se lle preguntou que lle parecía convivir con esa persona. E en algún caso mellor era unha convivencia conflictiva, como ao final foi. En fin, as instalacións de Amegrove, home, xa casi eles non teñen sitio, aparte de que son privadas. E despois eu non sei, eu fui un deportista toda a vida, eu fui de Amegrove, remei en Amegrove. A mí si me din que me costei un problema coas obras e teñen que vir a usar as instalacións de Amegrove un tempo porque non teñen sitio, por moi rivales que fosen no seu momento, non tería problema ningún en utilizar as instalacións con eles. Entón non acabo de entender tampouco esas declaracións de que va a haber tiranteces que non nos vamos a llevar bien. Non o acabo de entender. Eu que fui un deportista toda a vida e tuve en rivalidade deportiva con outro clube, non lo entendo. E de feito, bueno, con outros clubes acabamos facendo unha trainera conxunta e remas e punto. Entón non acabo de entender que se endemonice a esta xente, porque parece que esta xente son do peor para levarse. Non sei, parece que non hai opción de poder convivir, de poder facer nada con eles. Non o sei. A min, sinceramente, sígueme parecendo inaudito isto. E, máis, as instalacións deportivas, o pabellón agora mesmo náutico, no seu primeiro momento, creo recordar, hai moitos anos, a parte central era para o club de piragüismo e os lados eran un para o club de remo Mecos e outro para o club de remo Amegrove. Cederonse as instalacións ao club de piragüismo. Agora mesmo creo que utilizan o que era de Mecos as Vela e as que era de Amegrove, non sei, a Dornameca, e sigue habendo outra instalación que tamén se lle cedeu ao club. O sea, ese sitio xa era de outros clubes que se lle cedeu, pode cedelo agora a outro clube, porque xa non era de uso seu. Digo eu, non sei. Eu creo que se ten que buscar unha solución un pouco máis adecuada á realidade e adecuada a xente adulta que ao final o que quere é xuntarse para facer un deporte e non para facer unha gincana cada vez que se topan nun vestuario, creo eu. Nada máis, gracias. Gracias. Señor Parada. Non teño absolutamente ningún problema nin cun club, nin con outro, coas persoas, e máis, levome, eu non polo menos, e non teño problema ningún, que sexa máis amigo de certos de Breogán, que pois, neste caso, que do Mar do Grove, que tamén, eso, considero que teño xente que me cae moi ben dentro do Mar do Grove, e nadie me cae mal. Pero, eso teño que preguntar a Breogán. Eu non digo que porque lle ten que caer mal nin ben.
igual, neste caso, Carolina, con Mecos non tuveste ningún problema, máis que a rivalidade deportiva. Neste caso, xa vos digo, perdón, fale de Mecos, se fale ben ahora? Vale. Digo que falastes da amigo de Mecos que conviverías, eu tamén, digo, estou totalmente de acordo, pero que xa vos digo que o trasfondo desto que me fan chegar non é unha maneira diferente de ver a parte deportiva, senón é algo que se tiña que solucionar seguramente en asamblea naquel momento e solucionarían e levárono pois moito máis alá. Entonces, ahora a convivencia, pois resulta que non é. Esa nave que antes ocupaban os clubes de remo, que casi non ocuparon tampouco, que cando estuveron era un almacén que tiñan aí para cando puderan vir a entrenar, digo que non utilizaban máis que como almacén. Digo, eso desde fai bastantes anos, eu todo o tempo que fui un técnico deportivo aquí no Concello, xa eso era o taller de Breogán, e consideraban que era imprescindible. E máis, e si entran na instalación, e que só invito a que vayan a vela, e que falen con eles tamén, digo que falen con eles tamén, que es, Carolina, que ti ahora tú os solucionáis de unha maneira, ou sea, de outra maneira, e seguramente eu tamén. Digo, non hai esa solución por parte, neste caso por parte dos clubs. E o mesmo que a Dorna Meca solicitou, reenviello, o sea, enviello a eles no correo, a conta do Mar de Ogrove. Solicitou ampliar, digo, hai máis a nave que ten hacia máis atrás, porque aí hai un depósito de gasoil que xa non se utiliza, que cambiamos a pedes, e solicitaron que non lle cheque a instalación. Pois no caso dos clubs, pois pasa a ser así, que cada vez, e sabedelo desde o deporte, se profesionaliza moito máis isto. E que o que antes chegaba con pouco espacio, agora o Deportivo Grove en terceira regional tiña salón de baño e masaje, que digo que soñaban antes os de terceira con ter algo así, que ahora o deporte tira por outro lado. Claro está que temos que dar solución a isto, pero eu de momento non a teño. Moitísimas gracias, non interveño máis. Ben, non hai máis intervencións, por tanto procedemos a votar esta moción de urxencia presentada por o Partido Popular. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Non habendo máis mocións de urxencia, pasamos, polo tanto, ahora a rogos e preguntas. Pídolle aos compañeros e compañeiras da oposición que queran trasladar algún rogo ou unha pregunta, que pidan a palabra, e despois os compañeros e compañeiras que queran contestar tamén que soliciten. Señor Otero. Ben, quería preguntar pola licitación dos postos fixos bancadas e os locais do mercado municipal, sobre todo por un dos espacios o que xa fora utilizado como cafetería, porque xa preguntamos en innumerables veces que estaban os pliegos feitos, pero non se saca a licitación, entón queríamos saber como estaba esa situación. E queríamos tamén preguntar cando vai abrir a salazón, cando se vai a estar operativa, porque estes días estamos recibindo queixas de veciños de Grove que queren levar a compañeiros que veñen de fora e incluso de turistas que queren acercarse ali e atopan a porta pechada temporalmente, pero o temporalmente está alargándose bastante. Logo queríamos saber cando se nos vai a traer, se aumentou o número de denuncias por ruidos nos locais de copas, porque temos constancia de que está habendo problemas novamente, sobre todo con un local, e que non se están tomando medidas. Sabemos que hai denuncias de varios usuarios, incluso unha comunidade de propietarios dentro neste concello. Logo tamén, en que situación está a aplicación da ordenanza de terrazas, que grado de aplicación se está levando a cabo, porque vemos que cada día varían esas terrazas, e tamén pediríamos que os locais que estén pechados permanentemente, que xa pecharan a súa actividade, pois que retiren o espacio que teñen dotado como terraza. Hai algún neste concello que foi pechado e mantén o espacio balado de terraza. Entón, que se retire eses espacios porque é suelo público, suelo municipal, ou de tránsito dos veciños. Logo queríamos saber por que se lle nega, sobre todo porque non se lle tampouco dá resposta cando xa pagaron as tasas ou auga en dous terreos do Altillo, cando teñen varios por ali,
E hai dous espacios que, según a normativa, poden, porque é para animais, non se lle dá resposta cando levan xa pagado tasas e incluso feita a solicitude, pois creo que xa hai 4 ou 5 anos. Entón, non sei cal é o motivo, porque ni siquiera se lle resolve nin favorable ni negativamente. Queríamos saber o motivo polo que se decideu retirar todos os setos da estrada de Ardia. Da noite da mañá vimos que se retiraron. Creemos que como non hai personal ou non hai ganas de podalos, pois é máis fácil xa podar polo sano. Entón queríamos saber cal é a versión oficial. Logo, sí que hoxe comentábanme o da proliferación de cucarachas esta noite pasada na parte traseira do Concello. Entón rogaría que tomaran as medidas oportunas e incluso xa me estiveron comentando de posible ratas pola zona pratería, lógicamente seguramente saldrá co calor, pero que xa ten pasado algunha vez e tamén está habendo esa cuestión, entón que se faga unha revisión e que se intente solucionar. Tamén, agora que non vou entrar na valoración da obra aquí abaixo, pero sí que agora estamos vendo como vehículos utilizan o carril por diante aquí da carnicería daqui xunto ao parque, pois para atravesar de lado a lado, sobre todo motos, e outros incluso utilizan de aparcamento xa para ir ao súper ou incluso, estabas usando como carga, entonces intentar bloquear ese acceso para os vehículos porque non ten sentido que circulen por esa zona. Tamén mellorar a sanitización no lado do xulgado porque siguen pasando vehículos para a guieira dende a zona do xulgado. Como xa dixe moitas veces, con poñer un policía local tomando un café no Combatiente, igual tiñan pagado parte do salario, porque son bastantes os que fan esa circulación. Por último, quería falaban en abril, creo que foi, no pleno do 8 de abril, que era correspondiente a marzo, preguntamos polo tema da limpeza de fincas, e xa naquele momento se falaban de 700 expedientes, máis de 700 expedientes abertos, e xa se nos dixera na moción que presentáramos no ano pasado que se iba a poñer un policía local para vixiar eso e resolver todos estes expedientes, pero que outro día nas declaracións do alcalde siguió nombrando 700 ou máis de 700 expedientes, quer dicir que non será resolto ningún expediente, ou que o que pasa, porque, lógicamente, concordamos en que é necesario facer a limpeza dos espacios. Levamos anos facendo reclamación sobre a aplicación da ordenanza de limpeza das fincas, sobre todo as que están pegadas ás vivendas, que corren máis riscos de infeccións ou incluso de incendios, e lógicamente deste Concello non se está facendo nada. E sabemos de xente que incluso ten ido á Xunta e o Concello ten actuado porque a Xunta os responsabilizaba subsidiariamente de calquera dano que sucedera nas fincas denunciantes. Co cual, pedimos que se faga agora, creo que se excedeu coa forma de dicilo, de que se vai a expropiar xa, cando a mesma vez di para a semana empezamos o desbroce, pero os veciños xa tiñan que ter limpo. Creo que foi un pouco, non sei, que igual foi a quentura ou o momento de tensión dese momento dese incendio, pero creo que se equivocou nesa, tan lóxicamente hai que facer aplicar a ordenanza, pero o Concello tamén ten que ser o primeiro en aplicala. Non só as varias rúas, senón os propios terreos municipais carecen desa limpeza que se lle exixe a veciñanza, co cual pedimos que o Concello faga o seu traballo e que, lógicamente, aplique a normativa para que os veciños tamén fagan o seu traballo. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Joaquín? Sí. Prol. Hola, boas tardes a todos e a todas. Queríamos saber, no reforzo de verán, cantos postos xa están cobertos e incorporados e cantos faltan. A calle de Hortos, temos bo tempo, ora podrías acabar xa. Xa sabemos se hai presupostos para a reparación dos parques infantís.
Queríamos saber tamén se xa se contestou as modificacións solicitadas pola Asociación de Autocaravanas sobre a ordenanza. E máis, nas roturas das tubaxes que estamos tendo de auga, corrígense as roturas, pero estamos deixando atrás o tapar a vía. Entonces queríamos saber tamén cando se van a ir cubrindo eses fallos, porque senón poden derivar en algo peligroso. Gracias. Gracias, señora Otero. Sí, eu quería preguntarlle se vostedes saen do que o radio daqui do Corgo, saen o Extra Radio, non sei se é que solamente nos vemos o aspecto do pobo que se chama excelencia turística, pero bueno, realmente creo que non enganamos a ninguén, porque xa na rotonda de entrada ao pobo xa indica como está o resto, as ervas ata podese xogar o escondite, creo. Ou se non podemos facer como en Ardia, directamente cortamos polo pé e xa non temos que manter nada. Quería saber si canto nos vai a custar a reforma da Praza do Corgo. Creo que era con fondos da Gastromeca e o requisito era estar rematada a 30 de xullo, pero a día 1 de xullo creo que seguían traballando nela. No pleno do pasado mes que truxemos unha moción polos elevados precios dos campamentos de verán, o Concello díxosenos que os precios estaban xustificados, que non se podía aportar máis porque xa facía un gran esforzo, e é certo, pero que os particulares tamén fan un gran esforzo pagando eses campamentos como para ter que estar recibindo o mesmo día de entrar o luns ás 8:30 da mañá os mensaxes coa documentación que teñen que aportar e co material que teñen que levar. Supónse unha organización un pouquiño máis pulcra. Cal é o grado de execución do remanente de tesorería que se aprobou en pleno? E preguntan os veciños cal é o horario de recollida do lixo, porque estáse facendo pola mañá, media mañá, entón creemos que é máis axeitada e menos para o tempo que vamos facela en eses horarios e o mellor sería facelo pola noite. Cando se van a abrir os baños públicos, sobre todo das praias? Dignos propietarios de negocios a pé de praia que hai xente que está indo aos seus servicios porque os das praias están cerrados. Como está o tema da multa da SGAE? E tamén nos parece estupendo, maravilloso que a arquitecta que nos asiste no Concello resolva as obras de interés para o goberno, pero para cando se van a resolver os expedientes dos veciños? E cantas comunicacións ou expedientes se enviaron con respecto á limpieza de fincas, porque un pleno dixo que había un policía local dedicado única exclusivamente a levar ese tema, pois queremos saber cantas comunicacións ou expedientes se enviaron, cantos se venceron de plazo e cal é o seguinte paso para eles, porque así como outro día en declaracións á prensa dixen que me parece que as súas declaracións probablemente quero pensar que eran fruto do nerviosismo e da angustia da situación do momento e justificario, porque a decir que iba a expropiar as fincas dos veciños, claro, habrá que cundir co exemplo e ter primeiro limpias tamén as nosas. Moitas gracias. Señor Noia. ¿Por qué no va? Na parcela Z5, onde foi o campo de fútbol de Andoriña, na Toxa, polo camiño do mar que rodea e segue para a Cabreira, puxeron varias cancelas. Solicitouse permiso ao Concello. Decímolo porque, polo menos unha delas, se non todas, está en camiño público. Podemos informar ao respecto. Sabemos algo do cambio no rexistro do camiño da Xesteiriña, este mes tócanos a nós. Sabemos algo da hora da subida a Meloxo. A veciñanza de Hortos, para informarlles do comezo da realización das obras, estarán esperando por ustedes, porque era para xaneiro, en xaneiro chovía moito, entón para febreiro, bueno, estamos en xullo xa, Alguna razón para cortar os setos de Ardia?
Por que se cortaron así, sin máis? Que foi para evitar mantemento, estaban enfermos ou algo? No remanente que se aprobou había unha compra dos colectores, uns 150.000 euros para a compra de colectores da recollida de lixo. Sería o momento ideal agora no verán e con este calor. Que? Sería o momento ideal neste cos calores que fai para polo menos cambiálos, non? Para cando o proxecto de comezo das obras de Cruz de Remomecos? Está o proxecto, a arquitecta ten algo. O terreo que se comprou para a construcción de vivendas sociais, ali na Teniente Domínguez, estaba sendo usado por un negocio para aparcadoiro privado. Chegouse a algún tipo de acordo con ese negocio para continuar como aparcadoiro mentre non se executan as vivendas? Por exemplo, hai algún aluguer ou algo polo estilo que beneficie o Concello neste momento para amortizar gastos? Cantas campañas de concienciación para a limpeza de fincas e montes se realizaron nos últimos 4 anos? A nós non nos costa ninguna. Por lo tanto, entendemos que salir e abroncar e usar a palabra expropiar debería facerse con moito máis cuidado. Rogamos que deixe de amenazar e abroncar desa forma a veciñanza, porque non funciona así. Non funciona así. Non por eso lle van a facer máis caso. O que hai que facer é publicitar, saber os riscos que se toman, decirlle á xente o que se está enfrentando, no caso de ter a finca en mal estado, e logo facer cumplir as normas coa ordenanza. E se esa ordenanza non é válida, pois poñámonos a crear outra rapidamente para que sea máis áxil. Todo menos o que fixo outro día, sinceramente. E por último, os baños da praia, como xa dixo Carolina, os baños das praias e do Corgo. Parece ser que quedaron desertas as licitacións dos baños. Xa foron tarde, como todo o que fan, pero isto xa clama ao ceo, porque é que é 8 de xullo, e non hai servicio nin no Corgo nin nas praias. É importante das praias, pero tamén é importante do Corgo, Para cando a solución? Para setembro? Logo hai licitados 2 baños. Un po Corgo, aquí, parece ser ao lado do que era a churrería, donde xuntaríamos uns cantos e sumamos, e logo outro para Terra de Porto. Bueno, eu non vou a falar nada do Corgo, supoño que será para deixar fechados os outros no inverno e ter un mantemento. Este que parece ser que non leva moito mantemento, pero empecen por Terra de Porto, lévenos xa, sei que están licitados, denlle un poquinho de pulo, porque se supón que estaría moito uso agora no verán, que van os campamentos, os rapaces, enches os parques completamente, non? Están a tope de uso. E non temos por que andar cos rapaces con necesidade fisiolóxica na playa, ou as persoas maiores tamén. Ben, por último, na dación de contas que se fixo aquí, nas facturas, nos vimos como hai a subvención para o premio Luís Rei de Cultura Marítima corresponde un montante de 1.500 euros. A nos parecenos algo exiguo. Trátase dun premio de investigación. Un premio de investigación de cultura marítima. Non sei, eu creo que un mínimo de 3.000 do doble estaría ben. Non sei se esa subvención o Concello lle aportará algo ou se teñen pensado algunha outra solución, pero, desde logo, un premio de cultura marítima de investigación no que a xente que vai participar xa é acotada, xa é limitada, porque son investigadores, filólogos e historiadores, non é un público en xeral, como pode ser unha novela ou novela corta ou ensaio, que pode facer calquera de nós, dentro dos seus límites, claro. Pero neste caso, pois non sei, facilmente quedaría deserto, esperemos que non, eu espero que non, pero con poucos competidores, desde logo. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Señora López. Sí.
Boas noites a todos. En relación á aportación da Asociación de Autocaravanas a ordenanza municipal que foi aprobada no anterior pleno, fixéronos chegar unhas suxerencias estamos xa no período de alegacións. Non obstante, as achegas que nos fixeron son bastante coherentes en relación a proposta de espacios reservados e control real efectivo das normas, parecenos coherentes e estamos tendo en conta tamén. En todo caso, non lles contestamos precisamente porque non se trata dunha alegación. Pero, bueno, poñerémonos en contacto con eles e explicaremoslle que estamos de acordo coas súas suxerencias e témolas en conta. Gracias. Gracias, señor Parada. Nada, a propósito dos campamentos. O único papel que lles faltaba era o número de conta onde tiñan que ingresar os cartos. Digo, do resto, xo presentarán coa solicitude. Hubo unha reunión o 29 de xuño onde se explicou o funcionamento e despois facilitouse o número de conta pois unha vez que se adxudicou, pero as reunións estaban feitas. E en canto a aportación municipal que outro día falaban, queríais tamén, digo, que si xa que sacou esta pregunta, a verdad que este ano, a propósito da moción que traía a Esquerda Unida, digo, é unha necesidade moi grande no Concello de Grove, na ludoteca hai 5 rapaces con TEA, 3 rapaces con TEA severo que necesitan acompañamento as 5 horas que están. Entonces, o Concello ten que dispoñer de 3 monitoras, son mulleres neste caso, ten que dispoñer de 3 monitoras para atender a estes meniños. Eso, moi necesario no Concello e que sepan tamén que nós facemos todo o posible por dar acollida ao 100% das inscripcións e así o fixemos este ano, independentemente das necesidades que teñan. Que houve polémica en un Concello veciño, aquí non se dá o caso. Pero nin con nós, nin con outros gobernos de outros colores hubo nunca problemas no Concello. Moitísimas gracias e boas noites. Gracias, señora Galiñanes. Boa tarde a todos. Con relación á Salgadeira, é certo que debería estar aberta, pero non hai unha semana, hai un ano polo menos, debería estar en funcionamento. Como todos saben, pois o tema da solución de entrada de auga da súa cuberta foi moito máis complicado do que se pensaban en principio, sobre todo polos materiales do que estaba feito no seu momento e por intentar manter en todo momento pois a estrutura que tiña e os materiais que tiña, porque, é un centro de interpretación que nos parece que hai que darlle pois un sentido como centro de interpretación e o edificio en sí, é o principal valor que ten ese centro de interpretación. Agora mesmo que os problemas de humidade están resoltos, as obras están acabadas, estamos en proceso de recolocar todo o material que había no museo, centro de interpretación, para que teña tamén un pouquiño de lógica e non que este todo, darlle unha limpeza e deixalo así a batalla, xa que non puido estar aberto o 1 de xullo, polo menos que este en condicións de ser mostrado como ten que estar. Eu sinto que realmente non lles podo dar unha data, intentaremos axilizalo o máximo que poidamos e anunciaremos a súa apertura, horarios e tamén un pouquiño este ano seguirá o prezo de balde, porque non é lóxico cobrar a estas alturas e facer un regulamento de uso desa zona en serio e que sea realmente un centro de interpretación e poder traballar con el tanto dende cultura como dende turismo, como que un sitio para darlle o valor que debería ter. E en canto ao premio Luís Rei, sí que é certo que é un premio con un valor económico, con un premio baixiño, pero, é un premio de recente creación, inicialmente tampouco había moito máis orzamento,
A nosa intención é ir avanzando en ter máis xente que se presente a este premio, darlle máis difusión. Creemos que non é só unha cuestión económica, sino de intentar chegar a este público de outra maneira. E o que si nos reclamaban pois as dúas gañadoras, que en este caso nas dúas edicións pois foron mulleres, era a posibilidade de poder ver impreso en papel o seu traballo. E entonces, queremos valorar quizáis non facer unha impresión anual, porque, unha edición de un ensaio complicado que teña saída, pero sí que é mellor facer de forma trianual ou quinquenal pois unha recollida destes premios e tamén, pois eso, dotalos paulatinamente de máis cartos e intentar que chegue, pois eso, a ser un premio recoñecido como é, pois, por exemplo, o Lueiro Rei, que xa sei que non ten nada que ver, pero que teña o recoñecemento nacional que ten o outro. Moitas grazas. Señora Domínguez. Bueno, a ver se son moitas para mí. Con respecto ao número de demandas por ruidos nos locales, exactamente non sei cal é, mañá trasladarei a consulta ao técnico de medio ambiente, pero desde logo son moitos locales os que teñen ruidos. En concreto, eu sei que polo menos hai 4 locales que teñen denuncia por 5, pero non sei se hai algún máis. Entonces, voulle a pasar a información con precisión. Sí que xa nos temos fijado no tema dos locais pechados, algún dirixime eu personalmente, pero sí que mandaremos a policía local e que lle manden retirar os valados que teñen na rúa nos locales que están sin actividade. Con respecto a por que se denega agua en 2 terreos do Altiño, pois mañá preguntarei tamén, pero evidentemente isto fano o encargado de aguas ou urbanismo, non sei a que tipo de terreos se refiere. E o Altiño, no Altiño de que zona? Na de Estoño? Na zona de Estoño. Igual é por riego, decirlles que vamos a ter que poñernos en alarma seria. Este fin de semana e onte xa non había agua na lanzada e era porque se vaciaron 3 depósitos e as bombas non daban máis e evidentemente os servicios priorizan a auga de vivendas e hotéis e pisos e todo eso. Retirada dos setos da estrada de Ardia. Bueno, para empezar, informarles, porque ao mellor non teñen conocemento, desde o punto kilométrico da primeira rotonda do Istmo da Lanzada hasta o Redondo e hasta fai uns días, igualmente hasta a Praza da Riba, non é competencia nosa, é competencia da Xunta de Galicia e nos estamos asumindo un coste e uns servicios que realmente non nos corresponden porque nos dá verdadeira vergoña. Hai como, varias veces o solicitamos, hai 15 días, pois o solicitei eu personalmente, vía telefónica, dixeron que en breve iban a vir, que non nos preocupáramos, pero non veñen. Exactamente igual que todas as estradas da Diputación, as cales son a estrada de Jaime Amezaga, Rúa do Conde, a subida a Segadella, unha parte do Sineiro, bastantes máis. Tamén hai como 3 semanas dixeron que 4 semanas en concreto que virían, que estaban rematando encambados e que a semana seguinte virían, pero xa pasou un mes e ainda non chegaron. Falamos con un diputado e dixeron que en breve virían, pero non é prioridade, evidentemente. Entonces, desde o goberno sí que se lle agradecería que insistiran, porque o que están reclamando realmente non nos compete e temos de sobra donde
levar os operarios. Entonces, para facer algunhas cousas, deixamos os servicios que realmente nos corresponden en detrimento, pero bueno, nos colaboramos en todo o que podemos, evidentemente. Retirada dos setos de Ardia, non? Pois, a pesar de que parece unha tontería e que foi porque non queríamos ir a podalos, non é verdad, sempre o fixemos, nunca o fixo a Xunta e sempre mantuvemos, igual que a Rotondas, igual que a Mediana, que viñeron en Semana Santa a estrada hasta a iglesia de San Vicente do Mar, que tantas protestas ten, que é un escaparate turístico, tamén é deles. Eu espero, pero de momento non chegaron nin están. Entonces, facémolo bastante a menudo, pero hai momentos, como nestas épocas de tantísima afluencia, que o Grove xa está bastante desbordado, que é imposible, porque hai basura que se triplica, hai un montón de servicios que temos que dar, limpieza de playas e todas esas cousas. Con respecto a retirada dos setos, decir que foi principalmente porque varios veciños do propio núcleo de Ardia estaban moi preocupados e algúns que chegaron a temer pola vida de persoas porque non se vía e a xente, sobre todo a xente maior, cruza asomándose e non se ven desde os setos e moitos estaban enfermos. Xa non hai unha unidade, unha era dunha clase, outra doutra, e a verdad era que a imagen era bastante penosa. Entonces, fixemos eso para, en canto mellore un pouco a temperatura de cara ao inverno, poñer algo perenne e acorde coa zona. Se a Xunta está disposta a axudarnos, nos encantados. Pero se non, acometerémolo. O tema das cucarachas e roedores é bastante recurrente. Hai unha empresa que está contratada que fai a menuda e en canto temos avisos veñen inmediatamente para reforzar certas zonas, pero si o fan periódicamente. En canto ao reforzo do verán, operarios, a verdade é que eu collen uns días libres e me parece que onte se incorporaron 5 personas que faltaban. Hortos é verdade que ten retraso, aínda mañán tuvemos contacto coa empresa a ver se podían empezar a obra canto antes. O presuposto de reparación de parques, hai un contrato que se adjudicou na Xunta de Goberno do lunes pasado e entonces empezarán en breve, en canto firmen, para proceder aos traballos. Roturas de agua, bacheado. Bueno, pois a verdade é que normalmente sí que se lle mete unha especie de fresado ou area primeiro e despois fresado. Hai que deixar que asente un pouco e despois aproveitamos o camión bacheador do convenio que temos coa Mancomunidade para facelo. Esperemos que pronto poidamos acometelo. Recollida de lixo de noite. Pois un pouco coa moción que trouxo Esquerda Unida esta noite aquí. É bastante... O lixo sí que se recolle de noite sempre, salvo que quedou para a primeira hora da mañán, tanto no lateral como na traseira que vai a San Vicente. Si se referen ao RSU, o sea, plástico, cartón, vidrio, pois sí que hai moitas queixas, moitísimas queixas de xente que dice que de noite non, porque fai moitísimo ruido, e hai pais ou nenos con problemas que teñen vido chorando, dicindo que por favor que non fagamos antes das 8:30, 9 da mañán, porque lle causa verdadeiros trastornos a estes nenos con necesidades especiales. Entonces, a veces, pois hai que ser un pouco... A empresa resultalle moito máis fácil facelo de noite, para nós tamén sería moitísimo máis fácil, pero, pois eso, hai xente que se lle interrompe
o descanso e persoas con problemas específicos. Pero, bueno, podemos sentarnos, ter unha reunión e tomar decisións cando queren. Tratamos de, ainda así, hai quen ven a protestar porque pasan as 8 da mañán a la carta, hai servicios que é imposible, de verdad que non. Apertura dos baños nas playas, como saben, quedou deserto. Eu asinei esta mañán un novo... Fixeronse invitacións, houve unha empresa que aceptou e imagino que a partir de mañá que o pasado que firmo o contrato, non sei, empezarán a limpalos, ainda así, xa este fin de semana estuveron abertos a maioría. Con respecto aos robos e preguntas do BNG, a parcela Z5, sí, somos coñecedores e xa se, non sei se xa se trasladou, pero se vai a trasladar informe a Costas, porque as do campo de golf sí teñen permiso de Costas, pero atopámonos con un que non ten permiso nin do Concello, nin de Costas, nin de nada. Obra subida a Meloxo, estamos pendientes da chamada de Diputación para firmar o convenio e esperemos que sea o máis axiña posible. E o resto me parece que xa está... Bueno, o aparcadoiro de Berto, sí, a empresa sí está desde o principio chegamos a un acordo para que seguira pagando o mismo, facilitou o contrato para facer un contrato mentras non se inicien as obras, pero estamos pendientes de pois eso, de contratación e de informes de secretaría que está bastante desbordada estes días, como comprenderán. Creo que contestín a todo e se non, pois a disposición para que me chamen ou me digan o que... Moitas gracias. Ben, vamos a ver, sobre a licitación do mercado. O luns vai a Xunta de Goberno, porque ademais xa falamos co secretario, a licitación das bancadas, tanto de produtos de horta como de peixe e mariscos. Así se lle comunicou nunha xuntanza que tivemos este venres a todos os placeiras do mercado municipal. O acceso a este control, bien, tamén é certo que aí estamos pendentes ainda de unha instalación de uns pivotes para facer este vial de aquí en frente peonil e do mesmo xeito que non se poda acceder a esa zona. Que pasa? Que aí hai un pequeno problema porque hai unha empresa que ten aí o almacén que ten que acceder cunha furgoneta, polo tanto non se pode pechar totalmente ao 100%, pero sí que tomaremos medidas porque do mesmo xeito que vamos a tomar en esta de aquí, que ahora mesmo está con uns valados. Señalización cenagueira, si tomamos nota, pero bueno, o que a policía este tomando café, se toma café non está multando, entonces non é o mellor. Limpeza de fincas, vamos a ver, sí que temos unha policía asignada tanto ao urbanismo como ao medio ambiente. Hai 700 e hai máis, porque algúns caducan, hai que renovalos e os veciños siguen protestando. O gallá tuveramos máis personal e máis capacidade técnica para abrir expedientes, porque o expediente é denuncia do veciño, acudir, localizar a finca, acudir á finca para sacar unha foto por parte dunha autoridade que ten que ser policía, sí ou sí, para ver o estado da finca. Comunicar e identificar os propietarios, moitas veces, sobre todo as que son as herdanzas que ainda están sin repartir, dificilísimo. Moitas outras fincas, localizar propietarios, tramitar o expediente, dalle un plazo, volver a mandar a policía, isto falo dunha finca, mandar a policía para constatar que limparon ou non, e se non limparon, ampliar o expediente para sancionar. Esa é a dificultade que temos. Ahora, si o chamado que eu facía, e por certo, eu non dixen que se fora a expropiar, que valoraríamos todas as opcións, e unha delas, por suposto, é expropiar, porque así o contempla a normativa galega. A lei do suelo o contempla. Non vamos a expropiar, pois claro que non vamos a iniciar un proceso de expropiación, lóxicamente, de xeito reiterado, cando se comunica e non se actúa e non se limpan as fincas, sí que se podría chegar un momento que se podría actuar en esa línea, pero é unha expresión naquel momento, pero
non estou tan lonxe do que recolle a lei do solo. Por suposto, non vamos a iniciar un proceso de expropiación, creo que eso se sobreentende. Ahora, seguimos traballando, pero xa lles digo, hai un técnico de medio ambiente e unha policía que está traballando en isto, igual que urbanismo, e non dá para atender coa axilidade que nós quixéramos. A reforma do Corgo pois, ten unha financiación da Gastromeca. Claro que rematamos, certificouse o 30 de xunio, igual que moitas obras, e iso non significa que non continúen traballando para acondicionar correxir problemas das propias obras, igual que facemos os particulares. Por lo tanto, que non lles extrañe que aquí ou en outras hoxe remataron, abriron, estuveron plantando e que continúen máis adiante cando se detenten fallos ou errores. Pero, desde logo, as obras na maioría, hai algunha que non, e de feito eso a partir do día 15 que remata o plazo daremos explicacións, pero na Gastromeca cumpleuse nun porcentaxe moi alto de execución, e como digo, hai algunha obra que si é certo que non se certificou unha parte desa execución, todo demais está totalmente executado. Porcentaxe de execución do remanente, pois ahora mesmo non teño aquí, pero así a ollo lles diría que por ou executado en proceso de licitación por riba do 40-50%. A SGAE estamos chegando a un acordo con eles, a última proposta é que nos mandaron unha serie de actividades culturais que serían sometidas ao gravamen da SGAE e a compañeira de Cultura e a traballadora de Cultura responsable desa área está revisando toda esa documentación. De feito, creo que o luns mismo estaba rematando para facerlle a proposta definitiva porque hai cuestións, algunhas accións, actividades que non estamos de acordo, pero o acordo total está perto de chegar. Creo que incluso podemos conseguir a unha boa condición para o Concello do Grove e en breves o liquidaremos. En canto ao urbanismo, bueno, eu aquí quero agradecer públicamente o traballo da arquitecta porque antes gastábamos máis de 150.000 euros ao ano en redacción de proxectos para as obras públicas. Todos eses cartos ahora los estamos aforrando porque os fai a arquitecta municipal. É a redactora de todos os proxectos que desde fai un ano se executan a nivel público do Concello do Grove. Pero tamén está atendendo urbanismo. Comunicacións previas, autorizacións de ocupacións de vías e conexións están ao día. Licencias urbanísticas estamos tardando unha media entre 4 e 5 meses e a idea é rebaixalo a 3. Pero en esa situación atopamos. Excepcionalmente hai algunha cuestión que técnica e xurídicamente non hai acordo con un par de licencias, que non recordaron algunha máis, que levan máis tempo, pero eso son por circunstancias excepcionais. Respecto demais, sí que se está abordando e acometendo. Creo que en este ámbito, bueno, tema de fincas, bueno, a subida a Meloxo, como contestou a miña compañeira, desde marzo do ano 25 toda a documentación exixida por Diputación está ali, técnicamente. Durante varios meses de 25 os técnicos de Diputación nos pediron informes e respondemos non máis tarde dunha semana, e xa desde fai 8 meses toda a documentación que nos pedía a Diputación está. Temos pedido reunión cos técnicos, temos pedido reunión coa diputada e esta semana pedirei reunión co presidente porque non temos resposta. Ahora, o acordo que había era que, unha vez revisada toda a documentación, os técnicos e a Diputación nos teñen que presentar un borrador de convenio para, se estamos de acordo, asinalo e executalo. A día de hoxe, eso ainda non se produceu, por lo tanto, non podemos falar. Respecto ás esteiriñas, sí que temos o Departamento de Asesoría Xurídica para tramitar no rexistro da propiedade esa inscripción que entendemos non é correcta. Estemos na tramitación, é unha das máis que estamos co tema do remanente para os colectores. Unha licitación de 150.000 euros non se fai nin nun mes nin en 2 meses. O proxecto de MECOS está, e así yo comunicamos a directiva e a presidenta de MECOS, na redacción a arquitecta, aínda non ten rematado, pero queremoslo presentar posiblemente de aquí a finales de xullo, e, se estamos de acordo, MECOS e o Concello na proposta da arquitecta, licitar a obra e sacala adiante. E despois, os baños autolimpiables licitáronse, adxudicáronse, hai unha empresa adxudicataria,
temos que firmar o contrato, pero iso non se suministra dun día para outro. Os baños autolimpables teñen un período de entrega que supera perfectamente as 4 ou 6 semanas. Por lo tanto, posiblemente para este verán non van a estar, pero os baños autolimpiables de Terra de Porto do Corgo van a estar instalados finais de agosto, setembro. Ahora mismo está adjudicado e é unha cuestión de que non lo tramiten e que non los provean. De tal xeito que entendo que temos contestado a todos os rogos e preguntas, según quedara no tinteiro, pois procederíamos a contestalo por escrito ou por chamada. Non habendo máis puntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias, boas noites.